Ben, iniciamos o pleno correspondente ao mes de novembro. Boa tarde a punto número 1, aprobación da ata da sesión plenaria ordinaria anterior a de data 28 de 10 do 2025. Votos a favor. Punto número 2, declaración institucional por o Día Internacional para a eliminación da violencia contra as mulleres. Como cada 25 de novembro, hoxe situamos na axenda social e política o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, data fixada por las Naciones Unidas en 1999 para a concienciación e acción contra un dano que é estrutural, que está enraizado na cultura e na conciencia social e co que tenemos que acabar. Dende o Concello de Culleredo queremos expresar o máis absoluto rexeitamento a todas as formas de violencia machista e reafirmarnos o noso compromiso político e institucional coa súa erradicación. Poñer fin á violencia machista debe ser un obxectivo irrenunciável, prioritario en todas as persoas que formamos parte da nosa sociedade. Conmemoramos un ano máis ese día nun contexto en que a violencia machista segue a ser unha realidade diaria, insoportável. As estatísticas de feminicidios en España seguen a ser moi alarmantes, con 1.321 mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas dende o ano 2003, e delas 27 entre xaneiro e outubro de 2025. Dúas en Galicia. Deixaron 16 nenas e nenos orfos. Dende o Concello de Culleredo queremos facer visíveis durante os 365 días do ano todas e cada unha das formas de violencia machista que existen na nosa sociedade. E hoxe facemos tamén mención a elas, e dun xeito especial as que sofren as mulleres máis vulneráveis, mulleres de contornas rurais con dificultais para acceder aos servizos públicos, mulleres inmigrantes e mulleres con discapacidades. As primeras padecen situacións cotiás que dificultan o acceso aos servicios de protección, e iso intensifica o seu desamparo, e as segundas se encontran barreiras físicas e sociais que entorpecen solicitar axuda, formalizar denuncias e acceder aos servizos de protección e asistencia. No Concello tamén facer mención e loitar contra o avance dos discursos negacionistas e das correntes reaccionarias que pretenden disfrazar o machismo como elección ou estilo de vida. Movementos como das tradwives ou a estética coquete difunden, sobre todo entre a mocidade, unha perigosa idealización da submisión feminina, da dependencia económica e da volta aos roles de xénero tradicionais. Estes discursos non son inocentes, forman parte dunha estrategia que pretende conseguir un retroceso global que tenta desactivar o feminismo e perpetuar as desigualdades. A violencia machista adopta hoxe novas formas, non só física, sexual ou económica, sino tamén simbólica e digital. As redes sociais convértense en espacios onde se estende o acoso, a manipulación e o control sobre as mulleres, especialmente sobre as máis novas, a través da presión estética, o odio e a difusión de contidos que normalizan a desigualdade. Combatela require educación, pensamento crítico e políticas públicas con perspectiva feminista. Todas as persoas temos un papel nesta loita. Dende o Concello de Culleredo confirmamos a nosa política institucional na loita contra a violencia machista desenvolvendo accións, formacións e campañas que cheguen a todas as parroquias do Concello e, polo tanto, a todas e cada unha das persoas que habitan o territorio, poñendo o foco na prevención, na igualdade e na liberdade das mulleres. Reclamamos unha maior coordinación entre administracións e recursos e servizos 100% públicos que garantan atención integral, acompañamento e reparacións ás vítimas. A perspectiva global é imprescindible. Nos escenarios de conflito armado, desplazamento forzoso e explotación económica, as mulleres enfróntanse a violacións masivas dos seus dereitos, violencia sexual, escravitude e negación da súa dignidade. Estendemos a nosa loita a todas elas, porque non haberá xusticia plena mentres persista a violencia contra calquera muller.
punto número 3, declaración institucional polo Día Mundial da Infancia 2025. Aprobación da Convención sobre os Dereitos do Neno por parte das Naciones Unidas o 20 de novembro de 1979 foi un fito que transformou a visión da infancia nas nosas sociedades. Os nenos, nenas e adolescentes deixaron de ser considerados meros receptores de coidados para converterse en suxeitos de dereitos, con voz, axencia e capacidade de transformación. Cada ano, esta data lembramos o compromiso colectivo de garantir os dereitos fundamentais de todos os nenos e nenas, promovendo o seu benestar, protección e participación activa na sociedade. As entidades locais, como institucións máis próximas á cidadanía, teñen un papel esencial na creación de contornas seguras, inclusivas, protectoras para a infancia. Por iso, compre conmemorar o Día Mundial da Infancia non son para recoñecer os avances logrados, senón para evidenciar os retos persistentes, emerxentes, en algúns casos crecentes, e ameazar o benestar e o desenvolvemento da infancia en todo o mundo, especialmente en contextos de conflito e guerra. Garantir os dereitos da infancia non é só unha obriga legal, senón un imperativo ético. Non é unha cuestión de voluntariedade, senón de compromiso, responsabilidade e prioridade no cumprimento dos seus dereitos. Cada neno e nena merece crecer nun ambiente seguro, saudable, garante dos seus dereitos, impulsor de oportunidades e participativo. Dado o noso rol preto da cidadanía, dende as institucións locais debemos redobrar esforzos para que ningún neno ou nena quede atrás, para ofrecer espazos de participación e para impulsar os dereitos da infancia. Neste Día Mundial da Infancia reafirmamos o noso compromiso coa infancia na nosa localidade contorna, pero tamén coa infancia noutros lugares do mundo, porque protexer e escoitar a infancia, a todas as infancias, en calquera lugar do mundo, é crucial hoxe e mañá. Como responsables políticos debemos preguntarnos se estamos facendo o suficiente para protexer, promover e realizar os dereitos da infancia. Se estamos destinando recursos abondos, se estamos tendo en conta as súas propostas cando tomamos decisións, se consideramos os nenos, nenas e adolescentes de maneira prioritaria. Son moitos os desafíos aos que debemos enfrontarnos, retos trasladados por parte de UNICEF España ao Comité dos Dereitos do Neno e ante os cales todos os niveis da administración pública deben estar aliñados e coordinados, con fin de priorizar o interese superior do neno ou nena en calquera decisión. Para iso nos comprometemos a traballar para dar prioridade aos nenos, nenas e adolescentes en risco de pobreza e ou exclusión, implementar medidas aliñadas coa Garantía Infantil Europea, co fin de abordar a elevada taxa de pobreza infantil, crecente como evidencia a taxa de pobreza de ingreso para a infancia, o cal pasou de 28,9% en 2024 ao 29,2% en 2025. Universalizar o primeiro ciclo de educación infantil de 0 a 3 anos, como unha medida eficaz para romper o ciclo de pobreza interxeneracional. Facilitar o acceso efectivo de toda a infancia a instalacións e actividades culturais, de lecer e deportivas, mediante un sistema que permita superar ás familias barreras de custos, por exemplo. Reducir as barreiras que atopa a infancia, migrante e outros colectivos vulnerables para acceder aos seus dereitos sociais básicos, como a educación ou a atención en saúde, incluindo a mental, combatendo tamén a estigmatización. Reforzar o principio segundo o cal nenos e nenas non perden os seus dereitos ao cruzar unha fronteira. Promover iniciativas que aseguren o acceso a unha vivienda adecuada, así como unha planificación urbana onde se lle dea prioridade ao benestar da infancia. Escoitar a opinión dos nenos, nenas e adolescentes. Considerar as súas propostas e a súa visión a nivel local. Como cidadáns e cidadás, ter en conta as súas ideas é fundamental para mellorar a contorna e a planificación local. Reforzar o compromiso para render contas abrindo espazos para que nenas, nenos e adolescentes reciban seguimento ás ideas e propostas que realizan. Terás especialmente en conta nenos, nenas e adolescentes con maior vulnerabilidade. Protexer a infancia, potenciar programas e mecanismos de protección,
fronte aos riscos da contorna digital. Mellorar a coordinación entre todas as institucións e actores a nivel local, propoñendo a protección da infancia no centro, despregando efectivamente a Lei Orgánica de Protección Integral á infancia e adolescencia fronte á violencia. Previr, promover e atender as necesidades da infancia co fin de que desfruten dunha adecuada saúde mental. Promover contornos seguros, limpas, saudables. Incorporar programas para o fomento dunha mobilidade segura e independente para a infancia mediante infraestructuras e sistemas que a fomenten. Dar prioridade ao cuidado e benestar dos nenos, nenas e adolescentes, velando por la súa adecuada saúde mental e asegurar o seu adecuado desenvolvemento na nosa localidade. Implementar medidas para que nenos e nenas vivan, crezan e se desenvolvan en ambientes sans e seguros. As súas vidas, saúde e posibilidades de desenvolvemento serán protegidos fronte a calquera perigo por mor de danos ambientais como a contaminación ou temperaturas extremas. Comprometidos coa infancia en calquera lugar, especialmente cos dereitos dos nenos, nenas e adolescentes que viven en lugares en conflito ou están a superar situacións de emerxencia. No caso de Gaza, é imprescindible que as partes se adiran aos termos do acordo e garantan que o alto ao fogo se respecte, se manteña e conduza a unha paz duradeira, poñendo fin ao grave sufrimento dos nenos e nenas. Por iso, neste Día Mundial da Infancia, reafirmamos o noso compromiso coa construción dunha sociedade máis xusta, con dereitos, equitativa e protectora para todos os nenos, nenas e adolescentes. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, expediente de crédito extraordinario, inversións en instalacións deportivas. Ten a palabra a concelleira de Facenda, dona Marta Iglesias. Moitas gracias, señor alcalde. Antes de comenzar a miña intervención, quero sinalar que se incorpora ao expediente unha emenda na que se procede a realizar un maior desglose das partidas, tal como o acordamos na comisión informativa e que xa se lles dou traslado a todos vostedes. Tamén se inclúe unha adenda á memoria justificativa, justificando aínda máis a urxencia. E igualmente incorporouse un informe técnico de corrección onde se aclaraba que o marcador electrónico incluído na actuación 4 é o da lavandeira e non o do Portádego. O do Portádego xa está incluído na reforma integral do campo do fútbol do Carrizo. Ademais, quero sinalar xa neste momento que hoxe pola mañán o BNG presentou unha proposta que nos deu tempo a analizar antes do pleno e que xa está informada favorablemente polo interventor municipal, tal e como se incorporou ao expediente, por existir financiamento suficiente para levála a cabo, polo que xa adiantamos que apoiaremos a súa emenda sempre cando se respete o contido da nosa proposta. E xa para comenzar, señores e señoras concelleiros, traemos hoxe a este pleno unha modificación de crédito que responde a unha necesidade absolutamente inaprazável para o noso concello. Trátase de actuacións en diversas instalacións deportivas municipais, cubertas, pistas e elementos estruturais, e necesitamos dispoñer das partidas orzamentarias neste presuposto sen que poidan deixarse para o presuposto ordinario, xa que é necesario tramitar os expedientes de tal forma que as obras poidan ser executadas sin interrumpir as competicións deportivas previstas. En canto esta aprobación este en vigor, iniciaránse os expedientes de contratación de forma inmediata. Se non aprobamos hoxe este modificativo, non será posible licitar a tempo, nin adxudicar, nin executar as obras nun prazo técnicamente viable. E iso suporía un perxuízo directo para todos os nosos veciños e veciñas, instalacións deterioradas, riscos para o uso deportivo e a imposibilidade de garantir un mantemento adecuado na temporada seguinte. O carácter urxente non o marcamos nós. Marcao a necesidade real de realizar as inversións, o calendario técnico e a responsabilidade na xestión dos servicios públicos. Deixalo para máis adiante significaría renunciar a intervir a tempo e condenar as nosas instalacións a outro ano máis sin estar estas en mellores condicións. Por iso, pedimos á Corporación o seu voto favorable. Este modificativo non é un capricho,
É unha ferramenta imprescindible para asegurar que os servizos deportivos funcionen, que as nosas instalacións sigan sendo seguras e que o Concello poida planificar con seriedade para a cidadanía que nos exixe. Polo exposto, propónse a este pleno aprobar inicialmente un crédito extraordinario por importe de 5.102.696 euros con 74 céntimos para a realización dos seguintes gastos a financiar íntegramente con remanente de tesorería. Para o novo edificio de vestiarios conxuntos en Almeiras, a pista multideporte modular prefabricada, que sería na parte de atrás do Colexio Sofía Casanova, o suministro e instalación de marcadores electrónicos en 3 pabillóns, o do Ría do Burgo, Almeiras e Sofía Casanova, e en 4 campos de fútbol, Almeiras, Rutis, Culleredo e a Lavandeira, no Burgo. Para a renovación do céspede artificial do campo de fútbol de Rutis, en Vilaboa, reforma dos vestiarios do campo de fútbol do Burgo, renovación das pistas polideportivas do Parque de Alvedro. En Fonteculler, a reforma da pista de tenis e creación da nova pista polideportiva con iluminación. Para a mellora e posta a día dos campos de chave municipais, que son os de Aceadamá, Celas, Burgo, Portádego, Boedo e Almeiras. A reforma da pista polideportiva dos Olivos Vallesur. A ampliación e reforma dos vestiarios do campo de fútbol de Tarrío. A reforma e ampliación do pabillón polideportivo de Tarrío, o reforzo lumínico e instalacións deportivas de Almeiras e o Burgo, a reforma integral do campo de fútbol do Carrizo, no Portazgo, melloras en cubertas e instalacións deportivas municipais, a posta en valor do complexo deportivo de Sésamo, pista polideportiva frontón en módulo polivalente, a renovación de redes perimetrais, porterías e rede de fondo, a substitución dos peches perimetrais nas pistas polideportivas da Avenida de San Carlos I e, por último, a rehabilitación e mellora do complexo deportivo no ámbito do Plan Parcial Zapateira 1 de Uxes. Gustaríanos contar co seu apoio para esta proposta. Gracias. Ben, abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Ten a palabra Tais Palla de Alternativa dos Veciños. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pola nosa parte salientar que é indiscutible para nós que o obxecto desta proposta, é dicir, a necesidade que aquí se pretende cubrir, como digo, é absolutamente indiscutible, por tanto, por aí non temos nada que decir e, por suposto, contaría con o noso apoio. Se ben é certo, quero dicir, antes de trasladar o seguinte, que incluso tanto é así que unha das mocións que traemos para hoxe contempla unha das propostas que aquí van contempladas, o arranxo do complexo deportivo de Sésamo coa súa pista polideportiva, frontón e módulo polivalente. Por tanto, como digo, con respecto ao contido, teñen absolutamente todo o noso apoio. O que ocorre? Que, efectivamente, cando tuvemos acceso ao expediente, na relación de expedientes conclusos, o secretario municipal advertía unha serie de observacións importantes e se nos dou traslado no día de hoxe que efectivamente parece que estas observacións pretendían quedar subsanadas con uns documentos que acaba de relatar, e entendo que son estes os que acaba de relatar a concelleira Marta Iglesias, se ben nós, por algún motivo que descoñecemos, que entendo que é unha cuestión técnica, non podemos ter acceso. Entón, por que digo isto? Porque considero que teño unha información relevante a efectos de tomar a decisión, por tanto, polo momento, vámonos manter prudentes e escoitar o resto de grupos e todo o que teñan que aportar aquí e, por suposto, despois, con todo o que se traia e o que se decida, trasladaremos o noso voto. Moitas grazas. Gracias. Ten a palabra o señor Chouciño. Pode negar. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o sea, hai que decir aquí que moitas veces escoitamos decir non hai cartos para todo. Desde o Benegar replicamos con frecuencia eso de que non hai cartos para todo, pero hai cartos para moitas cousas. E a proba témola en que resulta que tiñamos un remanente de crédito de tesorería de 17 millóns de euros. Remanente que non naceu onte e que pudo presentarse nos anos anteriores deste mandato e non se fixo. Así é todo, hai que decir que sorprendeu-nos cando vemos, primeiro na prensa, por suposto, despois, cando se dá a constancia oficial, de que se fan unhas propostas que elevanse a 5 millóns de euros.
de investimento, porque hai que recordar que este proceso de hoxe non é que estemos aprobando un orzamento para o ano que ven, que era o que deberíamos de estar discutindo en estas datas, senón un modificativo de crédito do ano 2025, que a súa vez é unha prórroga do 2024, que a súa vez é unha prórroga do 2023. Pero, a pesar de todo, o BNG é unha forza responsable que pon a veciñanza por diante de todo e o que fixo foi comprobar que parte deses 17 millóns de euros se estaba dedicando, eran 5, e decir, aquí hai cartos para máis propostas que vayan máis alá das imprescindibles e tan reivindicadas continuamente polo BNG, melloras nas instalacións deportivas, para irse tamén a cubrir outras necesidades de outras áreas. Insisto, tamén. Por iso mismo é polo que aproveitamos, insisto, esta ocasión extraordinaria, esta tramitación extraordinaria que consiste en unha modificación de crédito, é dicir, unha modificación do orzamento de 2025 que acaba o mes que ven, para decir, oiga, é que o estado do edificio do conservatorio é lamentable, é que andan con palanganas todos os invernos os alumnos do conservatorio. Por tanto, hai que dotar unha partida orzamentaria para reformar o teito. Iso é imprescindible, é urxente. Falaban aí un momento da urxencia, pois se non é urxente isto, xa me dirán. Por tanto, pedimos unha dotación de 800.000 euros despois de consultar cos servicios municipais da valoración aproximada. Tamén, para a área da Fonte da Balsa, a área de rehabilitación integral aprobada en este pleno a proposta do BNG hai máis de 2 anos e do que non se fixo nin siquiera o primeiro paso, en donde esa área de rehabilitación integral debería recoller propostas para non só unha actuación puntual, senón convertir ese barrio, como se está facendo en outros sitios que podemos ver, non moi lonxe, de convertirlo en un barrio máis moderno, máis dotado, con máis servicios, con máis infraestructuras. Ou a proposta que facíamos para que se fixera unha consultoría técnica para ver que facemos coa Garrocha, as instalacións deportivas que hai ali. Esta proposta, ao final, se non me equivoco, foi retirada porque nos din que xa está en marcha unha consultoría e vamos darle un voto de confianza, a pesar de todo, a este goberno municipal e confiar en que efectivamente estea en marcha. Ou, por exemplo, partidas para o saneamento en Celas, para o saneamento en Castelo, para o saneamento en Sueiro, para o saneamento en Sésamo. Por que poñemos 87.000 euros en cada unha? Porque é que a partida conxunta para facer as reformas do saneamento destas parroquias iba agregada xa no orzamento de 2023, estamos a 2025 e nada se fixo, e por eso o que collimos foi simplemente a partida de 2023 e dividila a partes iguales. A mellora de accesibilidade en varios núcleos, tan solicitada pola veciñanza, na Vinseira, en Orro, en Bregua, en Celas, 140.000 euros para cada partida, tamén por un prorrateo de unha partida que iba en 2023 no orzamento e non se executou. Unha partida de 150.000 euros para que se arregle o Parque das Brañas, olvidándonos por unha vez de grandilocuentes cubertas e este tipo de cousas que se teñen falado en algún momento, é darlle solución a que a rapazada da contorna das Brañas está sen parque desde hai varios anos en que lle caiu a cuberta aquela en riba por un temporal que non permitiu nin que se estrenara, pero que sí estropeou o parque e levan os rapaces sin parque desde hai varios anos, agora non recordo cantos. O asfaltado da Rúa Pomares, que tanto nos reclaman os veciños daquela zona, que está provocando escorrentías, que provocan risco de accidentes para tráfico de vehículos e peóns. Ou a Rúa Miguesas, que tantas veces ten acudido ao pleno a falar con todos os grupos políticos. Unha rúa que impide un acceso ás vivendas da xente en condicións de normalidade. A reparación da ponte de madeira sobre a ría do Burgo, perdón, sobre a vías do tren do Burgo. Unha partida de 150.000 euros porque ali non se trata só de poñer parches que vemos que chegan tarde, mal e arrastro a uns buratos que son un serio risco para a seguridade da xente que transita por ali.
Entonces, entendemos que compre unha partida importante para darlle solución non só á estrutura de madeira, sino ao resto de estruturas que hai ali, as metálicas, etc. Unha partida de 200.000 euros para reparacións menores en fochancas dos viais e baldosas das beiras rúas. É que isto non é unha cuestión meramente estética, é que todos os plenos vemos resolucións da alcaldía en donde se tramitan as reclamacións da xente que cae nas beiras rúas por baldosas que están rotas ou están en mal estado ou simplemente non están. E resulta que a xente acude porque rompiu as gafas, porque rompiu un dente, porque rompiu unha man, e porque tuvo serios problemas. Por tanto, tamén, se todas as cuestións que estamos falando son urxentes e que motivan que botemos man deses aforros para atendelas, esta, desde logo, tamén o merece. Como merecen as accións de mantemento dos colexios, para o que incluímos unha partida de 300.000 euros. Os colexios levanse en mantemento a caído hai varios anos. Os consellos escolares entregan, a final de cada curso escolar, unha lista de necesidades que ao curso seguinte deben repetilas porque non se fixo nada e porque non se atenden desde o goberno municipal. Un modificativo de crédito que use os remanentes, os aforros municipais, debe ter como prioridade dar cumprimento a que os colexios, as escolas, estean atendidas, que estean en condicións. Todo isto suma un total de 2.933.000 euros aos que hai que restar, eso que dixemos antes, 50.000 da garrocha que retiramos, e que nos parecío que sumados aos 5 millóns que propón o goberno, pois que, desde logo, deixan a este goberno en disposición de deixar de poñer excusas para atender necesidades. E que nos parece, ademais, que ademais de poñer excusas, de poñer unha explicación que nos teñen dito moitas veces a xente, que nos di que se lle transmite a xente que non se aproba o orzamento porque o bloque non o aproba. E hai que decilo, ten que sabelo todo o mundo, que non se presentou un orzamento nin en 2023, perdón, nin en 2023, nin en 2024, no 24, no 25, e agora estamos no camiño de que non se tramite o de 26. Vale? Esta é a situación que temos, e por eso parecínos importantísimo aproveitar esta ocasión que brinda o modificativo de crédito a apertura desa vía para incluir todas estas melloras. Non estarán todas, pero tamén, como dixen ao principio, non hai cartos para todo, pero como ven hai cartos para moito, sempre que traballemos e fagamos as cousas ben. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra don Izasco, de Partido Popular. Bueno, en este punto vamos a hablar de deporte, pero sobre todo hablar de cómo no se debe gestionar el deporte desde un concello. Porque lo que ustedes han hecho con el deporte de Culleredo no es un despiste, ni es un retraso. Es un abandono sistemático y consciente, porque usted es consciente de cómo están los pabellones, de cómo están nuestros campos de fútbol, de cómo están nuestros vestuarios. Usted iba a los partidos y su concejala de deportes sigue yendo. Los clubes llevan años sufriendo instalaciones en mal estado, inversiones sin ejecutar, promesas vacías, parcheos sin planificación, multas federativas. Y desde nuestro grupo hemos hecho lo que un gobierno responsable debería haber hecho: escuchar a los clubes, visita a visita, diagnóstico a diagnóstico y traer sus propuestas a pleno. Presentamos desde el Partido Popular 4 mociones. Para planificación del mantenimiento de las instalaciones deportivas, para la modificación del proyecto del pabellón de Tarrío, para la planificación de las subvenciones, como hace el resto de las administraciones, y para mejoras de accesibilidad de las instalaciones. ¿Y usted qué hizo? Las aprobó todas y luego no ejecutó ninguna. Y eso, señor alcalde, no es gobernar. Eso es engañar y desgastar a la gente. Y ahora, a un mes de que acabe el año, aparece una propuesta con un crédito extraordinario de 5 millones de euros para invertir en instalaciones deportivas y sin saber nada de los presupuestos para el 2026. 5 años sin invertir, sin hacer nada por el deporte de Culleredo, y ahora presentan un plan de inversiones de 5 millones para las instalaciones deportivas que se caen a pedazos.
La propuesta que ustedes trajeron tenía unos problemas legales y técnicos que también comentaba nuestra compañera de Alternativa de los Vecinos, Thais, que faltaba justificar la urgencia. Y hoy presentaron, a prisa y corriendo, una adenda al informe técnico que intentaba justificar esta urgencia. Porque el informe del secretario fue muy claro. La memoria no acreditaba que los gastos no podían demorarse al siguiente ejercicio, requisito legal para aprobar un crédito extraordinario. Esto significaba que esta propuesta podía estar viciada o ser nula, porque son actuaciones ordinarias no extraordinarias. Lo que pasa es que con su gobierno lo ordinario lo convierten en extraordinario. Después también lo que hemos visto es una falta total de planificación y de priorización, porque no se priorizó ninguna de estas actuaciones, ni hay calendario, ni hay proyectos, ni tampoco se ha planificado cada una de estas actuaciones. Se están comprometiendo recursos públicos millonarios sobre estimaciones y memorias externas sin ninguna garantía de ejecución. Queda totalmente de manifiesto la negligencia en el mantenimiento de lo existente, porque hay partidas para instalaciones básicas como redes, cierres, cubiertas o iluminación que llevan años críticamente deterioradas. Esto demuestra la gestión deficiente de este Gobierno y su incapacidad para aprobar lo que ya está aprobado. El informe de intervención también deja claro, hay un remanente de 17 millones de euros que no se ejecutó por la incapacidad de este Gobierno. Es decir, a lo que se limitó el Gobierno de Culleredo durante el 2024 fue prácticamente en pagar nóminas y gasto corriente. No tuvieron capacidad de ejecutar nada más. ¿Qué va a cambiar para que este año puedan solicitar los proyectos, sacar las licitaciones, adjudicarlas y ejecutarlas? ¿Qué mejoras han implementado ustedes para poder mejorar esto? El informe también dice que de esos 17,7 millones ya se han gastado 6,1, están en tramitación 1,3 y con este nuevo expediente de 5,1 millones suman 12 millones y medio comprometidos. ¿Quedará dinero para pagar también las demandas pendientes por denuncias y condenas de convenios urbanísticos? Y el informe habla también de la falta de personal, de abuso de los contratos menores, de la mala planificación orzamentaria y de la total descoordinación del control interno. También dice que este crédito extraordinario romperá la estabilidad presupuestaria e incrementa el riesgo de incumplimiento de la regla de gasto. Señor alcalde, si tiene este caos, ¿cómo van ahora a gestionar 5,1 millones así de golpe? Así que nosotros queremos trasladarle un mensaje a los clubes. Estos 5 millones que hoy se aprobarán como crédito extraordinario, no significa que las inversiones se vayan a ejecutar automáticamente. Y quiero dejarle muy claro a los clubes que si este crédito sale adelante y el dinero no se ejecuta y sus necesidades no se ven cubiertas, lo que tiene que quedar muy claro es que la responsabilidad es exclusivamente del alcalde y de su equipo, no de la oposición. En cuanto a la memoria técnica, se me plantea también alguna duda más de las presentadas en comisión. No sabemos qué pasa con el skatepark anunciado para Alvedro. ¿Se va a hacer? ¿Tiene financiación? Es por estas cosas que ponemos muchas veces en duda las afirmaciones que leemos en prensa. La inversión, ¿qué pasa con el POS asignado al pabellón de Tarrío de 700.000 euros? ¿Lo hemos perdido? Porque la concejala Marta Iglesias, que no supo contestar en la comisión, tampoco me adjuntó la información como solicitamos. En el mandato anterior habían invertido 50.000 euros en el acondicionamiento del complejo deportivo de Sésamo y en un par de años todo se vandalizó sin que el concello tomara ninguna medida. ¿Qué medidas va a tomar para que esto no se repita? Ahora se invertirán 400.000 euros. ¿Les va a dar igual también que se vandalice esto? Explica a los vecinos de Sésamo que hemos tirado 50.000 euros y que no se ha hecho nada. Por lo que, no sé si prefieren que... Por lo que nosotros, para mejorar esta propuesta que traen ustedes a pleno, presentamos también unas enmiendas para blindar el nivel de vinculación de las partidas deportivas y incorporar la siguiente cláusula, que las partidas de inversión incluidas en el presente modificativo relativas a instalaciones deportivas tendrán carácter de vinculación específica finalista, de forma que no podrán ser objeto de modificación, transferencia, incorporación o baja sin acuerdo expreso de pleno.
y después también supresión de la partida destinada a instalaciones deportivas en Arteixo. Solicitamos eliminar del expediente la partida de 110.000 euros destinada a la financiación de instalaciones deportivas en el municipio de Arteixo. Creemos que no existe justificación objetiva ni demanda vecinal para destinar recursos municipales de Culleredo a otro concello, mientras las infraestructuras deportivas locales presentan graves deficiencias. Y, por último, otra enmienda, queríamos también un informe trimestral de ejecución. Incluir la obligación de que el Gobierno municipal remita al Pleno un informe trimestral detallado de seguimiento del plan que deberá contener el estado de ejecución de cada partida, la situación de contratación, el porcentaje ejecutado, incidencias o previsión actualizada de finalización. Porque creemos que usted llega tarde, obligado por la presión de los clubes y de la oposición, y con un expediente lleno de sombras y modificado a prisa y corriendo. Nosotros, desde el Partido Popular, no se va a bloquear un solo euro que vaya destinado a mejorar las instalaciones deportivas de nuestro concello. Los clubes están aquí y nosotros también para garantizar que esta vez el dinero llegue a donde debe llegar. Concelleira, con intervención. Gracias, señor alcalde. Bueno, con respecto á emenda do BNG, como xa adiantamos, aceptamos a súa proposta por tratarse efectivamente as obras que vostedes nos propoñen de obras urxentes e aínda que nós xa íbamos a meter estas obras no orzamento ordinario, consideramos moi importante e urxente incluílas neste modificativo para poder realizar os proxectos sabendo de que cartos dispoñemos e telos a tempo para executar as obras tan pronto como se finalice o proxecto de licitación. E con respecto á proposta do PP, en canto ás propostas que fai, terían que ser... Bueno, está a falarnos dunha supresión destinada á financiación das instalacións deportivas de Arteixo, que, como vostede sabe, porque se deu conta neste pleno, derívase de un convenio que se firmou entre o Concello da Coruña, a Xunta de Galicia e o Concello de Culleredo para facer inversións en unhas instalacións limítrofes as que os nosos veciños acuden e que, polo tanto, nas bases desa convocatoria está prevista esa financiación, polo que nós non imos a retirar nada, porque temos que cumplir cos convenios. En canto aos Keipar, xa se vai facer unha laboral, como vostede sabe, por iso non o contemplamos, porque xa cumple coas expectativas. E, bueno, en canto ao informe trimestral de execución, eu creo que dende o Concello estamos dando todos os informes en debida forma e que veñen sempre que é necesario. E, en canto á vinculación, bueno, pois eu creo que nos estaríamos en disposición de aceptar esa vinculación, esa proposta, pero solamente no que se refire, evidentemente, a este modificativo de crédito. E nada máis. E en canto, pois, bueno, vostede outro día non me gusta intervir neste tono nos plenos, chamoume mentirosa en unha comisión informativa, xa lle dixen que eu non miento, pero vostede hoxe sí que mentiu en este pleno. Vostede dixo que eu que non lle dera a resposta, pero a resposta ao pos foi remitida desde os servicios municipales. Entón, por correo electrónico, ou eso me consta. En calquera caso, podo proceder a lela, o mellor non avión. En relación con esa pregunta que, con respecto ao POS, a obra de rehabilitación e acondicionamento do Polideportivo de Tarrío foi incluída no plan complementario ao Plan de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal, POS Plus 2021, mediante acordo plenario adoptado en sesión celebrada o 4 de febreiro de 2021 e mediante a resolución da Alcaldía ratificada polo Pleno Municipal en sesión celebrada o 5 de maio de 2021, aprobouse o proxecto correxido de dita obra, correspondendo á mesma unha financiación provincial por importe de 695.000 euros. Mediante a resolución de Alcaldía do 8 de xullo de 2021, aprobouse participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, POS Plus adicional 2/2021, e confirmar a aplicación da maior aportación municipal a mencionada inversión que xa estaba incluída no POS Plus 2021.
De acordo coas bases reguladoras do plan, xa se solicitou a prórroga de dita execución da inversión e que, en caso de que dita prórroga non fose posible, se procedese por parte da Diputación á reinversión en plans posteriores do importe correspondente a esta inversión. Non se perde nada. Eses cartos do POS podense reinvertir nesa ou en outras actuacións. En calquer caso, queremos asegurar que a obra se leve a cabo conforme ao acordo que chegamos neste pleno, que foi unha modificación do proxecto para facelo e leválo a cabo que fose máis amplo, e para iso queremos garantizar que temos financiación con este modificativo de crédito que hoxe propoñemos. Unha nova quenda, Tais. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Pola nosa parte, simplemente nos gustaría, habida conta que temos hoxe ademais a presencia do interventor accidental e, como digo, tendo en conta que nós, por unha circunstancia, como digo, seguramente técnica, non podemos ter acceso a toda a documentación relativa ao informe que, de alguma maneira, se intentou subsanar ao longo do día de hoxe, si nos gustaría ter claridade acerca si os, bueno, vamos a decir, as observacións ou posibles susanacións que relataba o secretario municipal no seu informe están susanadas e se así o considera o interventor accidental de cara a poder darlle a prosperidade que necesita este informe. Se nos poderán aclarar iso, eu si o agradecería, por favor. Sí, o informe do secretario entra dentro do que é o lóxico nun expediente estas características donde, efectivamente, pois ten que existir unha motivación. E iso que pon de manifesto o secretario nun informe creo que, bueno, pues, que podemos calificar de acertado, igual que acertado é a xustificación que fai o interventor accidental no sentido de matizar, se cabe máis, esa xustificación por escrito, que se quere pasamos a relatarde e a ler. Adiante. Concelleira. Bueno, a adenda que se fixo á vista do informe que nos fixo o secretario na Comisión Informativa foi unha adenda á memoria xustificativa do expediente de modificativos de crédito da que se lles dou traslado e incluso creo que a todos os portavoces dos grupos políticos se lles dixo personalmente que estaba á súa disposición para poder lela antes do pleno. Non obstante, procederei á súa lectura íntegra para que non exista ningunha dúbida. Tendo en conta o sinalado polo señor secretario xeral na Comisión Informativa celebrada o 24 de novembro de 2025, na que se ditaminou a proposta de aprobación do expediente modificativo de créditos 2 ESC, respecto a que na memoria xustificativa do crédito extraordinario non se axusta ao contido do artigo 37.2a do Real Decreto 500/1990 por non xustificar nin acreditar a imposibilidade de demorar estes gastos de 18 actuacións a exercicios posteriores e, aínda que se considera que a xustificación xa está contida na mesma por remisión aos documentos integrantes do expediente e que na proposta de aprobación do crédito extraordinario consta a xustificación financiera da imposibilidade de demorar estes gastos a exercicios posteriores, poñía, tendo en conta que para a execución das referidas actuacións nas instalacións deportivas que é necesario realizar sin demora non hai crédito no orzamento en vigor, é preciso incoar o expediente de concesión de crédito extraordinario, tendo en conta que o superávit non pode ser utilizado como previsión de ingresos no orzamento a aprobar para o próximo exercicio, é urxente tramitar a modificación de tal forma que a mesma poida entrar en vigor neste exercicio orzamentario. A efectos de complementar o expediente con total seguridade xurídica, inclúese a seguinte adenda á memoria xustificativa. Visto o informe emitido polo enxeñeiro técnico de Obras Públicas con atribución de funcións de xefe de Medio Ambiente, Obras e Servicios, no que procede a cuantificar diversas actuacións prioritarias en materia de instalacións deportivas municipais, a solicitude da Concellería de Deportes, fundamento normativo e procedimental. O artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais establece que, cando sexa necesario realizar un gasto específico determinado para que non exista crédito adecuado e suficiente, deberá tramitarse un crédito extraordinario seguindo o procedimento establecido no artigo 169 do mesmo texto legal. De igual modo, os artigos 30 a 40 do Real Decreto 500/1990, polo que se desenvolve o capítulo primeiro do título 6 do texto refundido da Lei de Facendas Locais,
sinalan que toda modificación de créditos deberá fundamentarse nunha necesidade sobrevida inaplazable e non prevista no orzamento inicial e deberá ir acompañada dunha memoria xustificativa que acredite a inexistencia de crédito adecuado e suficiente, a natureza específica e determinada do gasto e a imposibilidade de atender o financiamento con cargo a outros créditos ou mediante reasignacións internas. Inexistencia de crédito adecuado e suficiente no orzamento en vigor. Unha vez examinado o estado de gastos do orzamento municipal, constátase que non existe ningunha partida orzamentaria dotada para financiar as actuacións necesarias nas instalacións deportivas, nin tampouco créditos que poidan ser obxecto de suplemento ao carecerse de dotación inicial que completar. Dado que se trata de actuacións de investimento concreto, determinado e perfectamente individualizado, financiables únicamente mediante a creación dunha nova partida orzamentaria, a vía procedente é a tramitación dun crédito extraordinario consonte o artículo 177.2 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, que é o que traemos hoxe. Carácter indispensable e inaplazable das actuacións previstas. O informe técnico incorporado ao expediente acredita que as actuacións previstas non constitúen melloras accesorias nin actuacións desesables pero prescindibles, senón intervencións necesarias e urxentes para garantir a funcionalidade e continuidade das instalacións deportivas municipais en condicións de seguridade. A continuación, detállanse os principais motivos que fundamentan o seu carácter inaplazable, postos de manifesto no devandito informe técnico. Diversas instalacións presentan filtracións en cubertas, deterioros en pavimentos deportivos, corrosión en elementos metálicos, redes de protección rotas, equipamentos en mal estado ou fora de homologación. Estas circunstancias xeran riscos directos de carácter físico, especialmente en espazos de alta concurrencia como pabillóns, pistas exteriores e campos de fútbol. En varios casos, os informes técnicos sinalan deterioros que xa non admiten reparacións menores, sendo imprescindible a súa substitución completa. En varias das instalacións, a iluminación resulta insuficiente ou non cumpre normativas actuais. Existen proxectores de tecnoloxía obsoleta, alugueiros metálicos, sodio e o equipamento deportivo, porterías, canastas, marcadores non corresponde ás exixencias da competición oficial. Estas limitacións comprometen a realización de competicións federadas e actividades programadas, afectando de maneira directa á programación anual. En canto á necesidade de garantir a continuidade do servicio público, as instalacións deportivas municipais soportan unha alta demanda tanto de clubes como de usuarios individuais. A falta de intervencións inmediatas pode derivar en suspensión de adestramentos e competicións, peche temporal de instalacións, disminución da seguridade e das condicións hixiénico-sanitarias, afectación do servicio público esencial que representan as actividades deportivas. Moitas das patoloxías descritas no informe técnico teñen unha progresión acelerada, de modo que o atraso nas intervencións incrementaría significativamente o custo final da reparación. En canto ás actuacións que responden a situacións urxentes, o informe técnico recolle actuacións nas que se documentan filtracións en episodios de choiva que afectan directamente ás actividades deportivas e pavimentos en equipamentos en estado de desgaste crítico. Estas circunstancias fan imprescindible actuar con carácter inmediato para evitar danos persoais, interrupcións prolongadas do servizo ou maiores custos futuros derivados da degradación dos materiais. A adecuación da tramitación mediante o expediente de crédito extraordinario, considerando o disposto ao respecto dos créditos extraordinarios na Lei de Facendas Locais, en concreto no seu artigo 177, polo que se aproba o texto refundido desta lei, tendo en conta que no orzamento do exercicio 2025 non existe crédito extraorzamentario para a execución dos referidos gastos, é necesario proceder á modificación do orzamento. Dado que as actuacións están concretamente definidas e valoradas polos servicios técnicos. Non existe dotación inicial nas partidas de investimento e non é posible efectuar movimentos internos que garantan o crédito suficiente e o carácter inaplazable e indispensable das obras que está acreditado. A figura orzamentaria adecuada é o crédito extraordinario, según o previsto legalmente. Tendo en conta que mediante a resolución 1354 do 1 de xullo de 2025 se aprobou a liquidación do orzamento para o 2024, da cal se deriva a existencia dun remanente líquido de tesourería para gastos xerais por importe de 17.761.043,56 €,
Tendo en conta que o superávit non pode ser utilizado como previsión de ingresos no orzamento a aprobar para o próximo exercicio, é urxente tramitar a modificación, de tal forma que a mesma poida entrar en vigor neste exercicio orzamentario, posto que de non facerse a realización das actuacións poderían quedar sin financiamento. Á vista do anterior e en cumprimento do marco normativo aplicable, justifícase plenamente a necesidade de aprobar un crédito extraordinario para incorporar ao orzamento municipal as dotacións necesarias que permitan a execución das actuacións recollidas no informe técnico citado. As actuacións responden a necesidades urxentes, específicas, determinadas, indispensables e non demorables a exercicios posteriores, relativas á seguridade, integridade constructiva, eficacia, eficiencia, adecuación normativa e continuidade do servicio público deportivo. A súa non execución inmediata produciría graves perxuicios para o interese público, afectando á cidadanía usuaria das instalacións e ao correcto funcionamento dos servicios municipais. En consecuencia, procede elevar ao Pleno a correspondente proposta de aprobación deste crédito extraordinario que dé a cobertura orzamentaria ás actuacións proxectadas. Como digo, esta é a adenda a memoria que se afiguraba no expediente de modificativo de créditos que vostede dixo non coñecer. Gracias. Sí, moitas gracias a concelleira. Sí, efectivamente, como digo, non podemos descargar o documento por algún motivo, pero efectivamente nos dieron traslado mediante correo electrónico que esa información estaba disponible. Non o discuto para nada. Aclarado isto, sí que nos gustaría entón manifestar que evidentemente a proposta vai a contar con o noso apoio. Salientamos tamén todo, a emenda e todo relatado na mesma por parte do BNG, que nos parece, por suposto, moi acertado, e queríamos tamén comentar que, salvo que haya entendido mal, desta proposta que trae o Bloque Nacionalista Galego queda un remanente todavía de 50.000 euros, se non entendín mal, a vida conta, non? Habida conta que se quitou a partida que iba a ser destinada ao ditame da Garrocha. Non entendí isto, non? Non se incluiu, pero non queda ese remanente. Sí, por favor. Esa partida iba incluída na relación primeira que aportamos e que a retiramos da proposta, por tanto, non se incluíu xa. Vale. Por tanto, non quedan eses cartos a disposición. Non están incluídos xa. Na proposta inicial xa se justificou que xa había unha asistencia técnica traballando no proxecto de viabilidade da Garrocha. Digo isto polo seguinte, porque entendo que efectivamente se estaba incluída era porque efectivamente esa disposición de cartos existía e se pode ter en conta. Non simplemente o que traemos aquí é que, tendo en conta que vamos a traer despois unha moción para revalorizar o patrimonio de mellora de servicios da parroquia de Sésamo, que parte do que pedimos nesta moción xa quedaría cuberto co que aquí vamos a aprobar, solamente quedaría por incluir a adecuación ou, mellora da contorna da Capela de San Cosme. Non sei se todos estaríamos de acordo en que esa parte que todavía quedaría posiblemente, vamos a decir, libre, podía ser destinada a esta adecuación. A verdad que non estuvo. Entonces, ¿por qué estaba incluído previamente? Tedes que perdonar, pero non estuvo. Pido a palabra. Unha primeira proposta que nos fixo chegar o BNG levaba 50.000 euros para unha inversión que xa está en tramitación e que, polo tanto, quitaron da súa proposta, ao que se refería o señor Chouciño. Unha vez que se aprobe a proposta que nos traemos a este pleno, incluída a emenda do BNG, e aínda deixando un remanente para empregar en caso de que fose necesario para o modificativo de crédito a levar a cabo para pagar a sentencia que trouxemos a plenos anteriores de 1.300.000 euros, aínda nos quedarían 2.466.281 euros con 50 céntimos, porque aplicando a prudencia a que nos estamos acostumados e que nos pode levar a ter que facer outros gastos, preferimos deixar unha cantidade todavía en tesourería como remanente para poder facer frente a outros imprevistos ou outras inversións urxentes que poidan xurdir
Moitas gracias. De todas formas, tamén decir que este remanente de tesourería que queda disponible tería que ser incorporado ao orzamento seguindo, quedaría o mellor para incorporar en anos seguintes, pero para incorporar a este orzamento tería que ser seguindo a tramitación igual que se fose un orzamento ordinario, polo que está sometido a uns plazos que levaría a que se tivese que incorporar xa de forma inmediata. Gracias. Alguna intervención máis? Ben, era a respecto das emendas que propuso o Partido Popular en canto a esta cuestión de Arteixo, que temos dito varias veces aquí, a ver, explícome, a instalación deportiva que hai en Arteixo sobre que hai un proxecto de rehabilitación en donde se nos invitou a firmar un convenio, invitou, señor alcalde, nós non, a firmar un convenio co Concello da Coruña, o Concello de Arteixo, o Concello de Culleredo, en donde, unha vez máis, vimos o carro diante dos bois, vimos a publicidade, os grupos da oposición enterámonos pola prensa, isto é o habitual, e resulta que aquí o BNG preguntou por esa cuestión e díxoselle que xa habería tempo de traer a pleno o convenio, que non había tanta presa. Bueno, o convenio a día de hoxe está sin pasar polo pleno. Ben? Entonces, nós estimamos que é unha boa proposta o retiralo. Por qué? Porque, ademais, acabamos de caer na conta dunha cousa, é que pode darse a paradoxa, non? Despois de todo do sí crítico que estamos dando a estas cuestións, de que, efectivamente, despois da nula capacidade de execución das partidas presupostarias, é dicir, que habendo cartos, este goberno é incapaz de facer as cousas, estamos facendo e poñendo máis cartos a disposición para que demostre o incapaz que é, pois non vai a ser o demo, vale? Vai a ser o demo, que paradóxicamente a primeira partida en executarse sea a que se fai en Arteixo. É que entonces, pois que o pavimento, o céspede do campo de fútbol do Olímpico, ou o campo de fútbol do Portádego, ou o campo de fútbol do Burgo, pois quede agardando a que se redate un proxecto, que se valide, que faga todos os trámites, pero que, como os de Arteixo xa o teñen redactado, xa o teñen plasmado, pois empecemos os primeiros 125.000 euros de 8 millóns que estamos aprobando aquí, vayan para o estranxeiro, verdad? Isto xa sería redondear a obra cumbre do señor Riobo. Por tanto, parecenos unha boa idea, vamos a votar a favor, señor Izaskun. E por outro lado, o que propón respecto ao nivel de vinculación, bueno, o nivel de vinculación está relacionado co desglose que ven nesta segunda entrega que nos fan, en donde foi unha condición que puso o BNG para que isto fose adiante. Verán que agora sí está desglosado a nivel de partida, por tanto, antes había unha sola partida de 4 millóns de euros para, pois creo recordar que 10 das 17 actuacións, en donde, pois ali estaba remesido o millón e pico de euros da reforma do pabellón de Tarrío con varias cousas máis, non? Bueno, o lógico é que vai a cada partida separada que se rebaixe o nivel de desglose para que quede o máis amarrado posible. Pero, sabe que pasa? Nos vamos a votar a favor, pero gustaríanos deixalo condicionado de alguna forma a que, si é o caso, que despois temos unha proposta para tramitar de urxencia para cambiar as bases de execución formalmente redactada, pois que, no caso de aprobarse a moción que ten o BNG despois, para cambiar a base de execución do orzamento e blindar máis todavía que se poida destinar o que estaba previsto para un uso dos que acabo de decir, ou calquera outro, e que se destine a outro uso distinto por este goberno, que xa ten feito cousas deste estilo, pois que a proposta do BNG é máis ampla, é unha modificación da base de execución que é para todo o orzamento. Por qué? Porque, como ten pinta de que non vai haber un orzamento novo para 2026, por o señor Riobó parece que non ten ninguna gana de presentalo, pois, oiga, o orzamento é unha planificación, non é un documento máis. Pode parecer un tecnicismo, pero non o é. Si temos as partidas separadas por cada unha dos apartados, son para destinar aí. E se se vai cambiar o destino deses cartos, hai que pasalo por aquí, polo pleno, para que todos poidamos estar, como estamos hoxe,
dando cada un a noso parecer e sometendo a votación dos 21 que estamos aquí, que somos a representación do povo de Culleredo. Por tanto, vamos a votar a favor, pero insisto, quedará condicionado a que, no caso de que se aprobe a proposta posterior, pois vaya máis alá. Nada máis e moitas grazas. Ben, con respecto a este último punto do convenio entre o Concello da Coruña, o Concello de Arteixo e o Concello de Culleredo para que os veciños de Culleredo poidan disfrutar das instalacións que se van a facer a través dunha subvención e dunha proposta que fai a Xunta de Galicia de poder mancomunar un servicio. Do que se trataba era de aportar ou facer un investimento conxunto para que se pudera arranxar unha infraestructura no Concello de Arteixo, en concreto na urbanización Montegolf, onde se vai a facer un complexo deportivo e todos os concellos que estiveran dentro dese convenio poideran ser copartícipes en igualdade de condicións dentro do que esa infraestructura que está moi próxima a moitas urbanizacións do noso concello. Non temos ningún inconveniente en que se retire da orde do día. Eu lles dixen que todavía non estaba aceptado pola parte da Xunta de Galicia ese convenio. Ahora sí está aceptado ese convenio por parte da Xunta de Galicia para que o conformemos os tres concellos, Arteixo, Culleredo e A Coruña. Por iso nos traemos hoxe a cuantía económica necesaria para formalizar ese convenio, pero todavía teríamos que traer a pleno a formalización dese convenio, é dicir, que o pleno desta corporación poidera aceptar ese convenio a tres bandas antes de que finalice o ano co Concello de Arteixo. Pero, son unhas bases que saca a Xunta de Galicia. En moitas ocasións se falou aquí neste Concello de poder mancomunar infraestructuras do propio Concello con outros concellos. Non vexo que hai de malo en que o Concello de Culleredo poida aceptar mancomunar servicios que hai moi próximos ao noso Concello para que os veciños os disfruten en igualdade de condicións, porque, ao fin de contas, hai 10 metros de diferencia entre un Concello e outro. Por iso nos pensábamos que esa infraestructura podería ser boa, sobre todo para os veciños que viven e residen na Zapateira e que están próximas a outras urbanizacións do Concello de Arteixo. Un paso, pois estás en Arteixo, nun paso estás na Coruña e viceversa. De todos os xeitos, eu o que lles propoño é o seguinte, non existen, por ese convenio non se vai a retrasar nada. Cada proxecto que vai neste modificativo de crédito é independente. É dicir, se licitará, se fará independentemente, non vincula que o de Arteixo non se faga para que non se poida facer o campo do Portazgo. Isto non é así. Cada proxecto ten a súa independencia e o que non se faga un non significa que non se poida facer o outro. Hai proxectos que se farán antes, outros despois, pero que si está claro é que a urxencia está máis que justificada. Eu o que lles propoño é que aceptemos este modificativo de crédito tal cual está. Teremos que traer a pleno todavía a aprobación do Plan de Obras e Servicios complementario nos vindeiros días. Podemos traer ese convenio que xa si suscribiu a Coruña e xa se suscribiu o Concello de Arteixo para poder mancomunar ese servicio tamén co Concello de Culleredo. Se non o aprobamos, teremos que trasladarlo ao Concello de Arteixo e ao Concello da Coruña e unha de dúas, ou terán tamén que modificar eles as cuantías económicas para poder executar ese proxecto, porque eran 114.000 euros Culleredo, 114.000 euros a Coruña, 114.000 euros Arteixo e o resto ponía a Xunta de Galicia, que creo que era, se non me trabuco, o 50% desa axuda. Se nós neste pleno da corporación decidimos que os veciños de Culleredo non opten ou non poidan utilizar esa infraestructura, o pleno é soberano, o pleno decide, nos lle trasladaremos a Coruña, a Arteixo, que o pleno do Concello de Culleredo decidiu que os veciños de Culleredo non deben de utilizar esa infraestructura en igualdade de condicións que os veciños da Coruña e os concellos de Arteixo e, terán que facer unha adenda ao seu acordo, no caso da Coruña, por ser unha grande cidade, a través da Xunta de Goberno e o Concello de Arteixo, a través do pleno e facer unha aportación e unha achega superior en cada un dos seus casos, que serían, en calquera caso, a diferencia de 114.000 euros dividido entre dos concellos, ou, en calquera caso, tamén poderían perder esa axuda. O que eu lles propoño é que aprobemos isto sin modificalo e despois, se se aproba o convenio, en boa lógica, esos cartos que é imprescindible que durante este ano os teñamos aprobados podan servir,
e se non aprobamos o convenio, pois non pasaría absolutamente nada porque non condicionaría este tema, nada máis. Tamén sería de recibo, a min, o que me transmiten os veciños desas zonas, sobre todo de Vallesur e Los Olivos, home, non lle desapetece a ninguén poder disfrutar dunhas instalacións pois gratuitamente, moi próximas ao seu concello, que a nos costarían pois moitos máis cartos o facelas de forma individual. Yo también, perdón. Sí. Nosotros desde todos los contactos que hemos mantenido con clubes y con vecinos de Vallesur, nadie está interesado. O sea, no es algo que los vecinos de Culleredo soliciten. Y en cambio, sí que es muy necesario, por ejemplo, destinar ese dinero a mantener las instalaciones deportivas y que se destine a un mantenimiento eficaz de las instalaciones deportivas de nuestro propio ayuntamiento y que no vuelva a pasar y volvernos a encontrar lo que nos estamos encontrando de goteras, de las pistas que no se puede, o sea, que se destine a las instalaciones de Culleredo. Señor Chouciño. Sí, se me permite, señor alcalde, é que precisamente se trouxera o convenio desde os meses que van, desde que vostedes empezaron anunciando na prensa, aquí este debate sería aparte. E poderíamos ter dito por que ao BNG non lle parece unha boa idea. Non lle parece unha boa idea porque, mire, estamos falando de 3 concellos que poñen a escote a partes iguales cando o Concello de Arteixo leva nos últimos 10 anos unha media aproximada de 70 millóns de euros anuais de orzamento. O Concello de Culleredo ten unha media nos últimos 10 anos de 25. Todos estes son cifras, vale, non estrictas, pero sí moi aproximadas. Comparen o orzamento de Arteixo, 70 millóns de euros de media, con 25 que ten Culleredo. Pois poñemos iguales, pero é que o Concello da Coruña ten 250 millóns de euros de orzamento. Ou polo menos o último do que souben era así. E resulta que o Concello da Coruña ten unha población de 250.000 habitantes que son os potenciales usuarios desa instalación. O Concello de Culleredo ten 30.500. O Concello de Arteixo ten 34.000. É dicir, creen vostedes que temos que poñer a partes iguales? Nós creemos que non. Nós creemos que debería ser ponderado. Con respecto a que? Bueno, temos uns técnicos que lle botarían en conta, farían un polinomio enseguida e sacarían canto nos tocaría a cada un. Pero, desde logo, a partes iguales, pois parece un pouco raro. Por non repetir o que dixemos antes, que este sería o colmo de que a primeira actuación que se fixera os cartos que salimos aprobados daqui fora do Concello de Culleredo. Entonces, ese é o motivo por que estamos bastante de acordo con esta cuestión. Nos defendemos a postura deste goberno porque unha vez este feito ese complexo deportivo con piscina, con infraestructuras que creo que van a ser de lecer para todos os veciños, cando os veciños de Culleredo vayan ali podendo haber optado a facelo de forma gratuita ou bonificada, pois seguramente despois nos digan por que non fixemos esa aposta, pero bueno, aquí o que decide é o pleno. Nos propoñemos e o pleno decide. Así que vamos a proceder, se vos parece, a votación con todas as enmendas. Primeira enmenda é a que presenta o BNG a esa... Dígame. Sí, unha primeira enmenda que era desglosar todo o programa de inversións de deportes. Votos a favor desa emenda? Unanimidade. Logo ven a emenda do Bloque Nacionalista Galego para incluir esa partida orzamentaria que foi presentada por rexistro e que dou tempo a informala, creo que de forma favorable, co cal podería ser publicada en tempo e forma para poder cumprir os plazos ata 31 de decembro. Votos a favor da proposta? Unanimidade. E con todas esas, bueno, aceptamos, lóxicamente, os modificativos de crédito van destinados sempre ás partidas que van dentro do propio modificativo. Non cabe que outra nomenclatura se acepte, esa vinculación pois é tal cual. Votos a favor da proposta, pois con todas as emendas votadas... Perdón, sí. La enmienda del PP se someterla a votación. En lo que se refiere a la modificación de las vinculaciones, me gustaría que se expresase con más claridad para poder pronunciar
pronunciarme al respecto. No la he podido ver antes y, por lo tanto, informarla. Esa no la votamos. No, antes de su votación, por eso lo pregunto. Sí, por favor. Claro, esta. Que las partidas de inversión incluidas en el presente modificativo relativas a instalaciones deportivas tendrán carácter de vinculación específica finalista, de forma que no podrán ser objeto de modificación, transferencia, generación, incorporación o baja sin un acuerdo expreso del Pleno Municipal. O sea, que se asignen realmente a lo que están ahora asignadas y cualquier modificación tenga que ser aprobado en el Pleno. Sí, bueno, la competencia plenaria para esa modificación, la verdad es que no la tengo claro, porque la competencia de las modificaciones presupuestarias las establece la Ley de Haciendas Locales, no las bases de ejecución, no puede ir más allá de eso. No obstante, quiero decir, el nivel de vinculación propuesto es perfectamente legal y creo que podría, o sea, no contravendría la normativa aplicable. Bien, procedemos a la votación definitiva con todas las enmiendas aprobadas. ¿Votos a favor? Lo de Arteixo, sí. ¿Votos a favor de eliminar el punto de Arteixo? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Bien, queda eliminado o punto de Arteixo. Votos a favor, pois con todos os votos favorables e desfavorables. Bueno, entendemos que es un nivel de vinculación para que esto se acometa dentro de... Sí. Habría que votarlo, sí. Pues, votos a favor de que todo lo que en este modificativo de crédito, tanto lo que ha propuesto anteriormente el BNG como lo que ha propuesto el Gobierno municipal, se limite exclusivamente a lo estipulado, sin que ello afecte, lógicamente, a cualquier otra partida presupuestaria que pueda alterar, no distinta a esta. Pues lo hacemos así. ¿Correcto, secretario? ¿Sí? ¿Votos a favor de ese detalle? ¿Votos en contra? No hay. Unanimidad creo que había habido, ¿no? Bien, perfecto. Luego hay una moción urgente del BNG que lo que cambia es, como pasó ya el año pasado, genéricamente todo lo que es el presupuesto, claro. No tiene nada que ver con esto porque eso alteraría todo, igual que ha pasado el año pasado, incluso alteraría el sentido de esta propuesta. Pero bueno, es una cuestión a analizar y que podríamos incluso, si en el momento en que sea oportuno, pues tratarla con más detalle porque es un tema de mucha enjundia, ¿no? ¿Votos a favor de la propuesta definitiva? Con todas esas adendas. Unanimidad. Pues queda aprobada la propuesta. Muchísimas gracias. Pasamos al punto número parte de control, dación de conta das resolucións da alcaldía concedidas delegadas. Punto número 6, moción do BNG para impulsar o remate do edificio inacabado na rúa Río Trave. Non sei quen ten a palabra neste caso. Sí, señora Raposo, por favor. Vamos a facer un receso de 30 segundos por si algún dos que decide abandonar a sala para non alterar o sentido das mocións e non interrumpir. Si alguén neste momento quere abandonar a sala, por favor, que o faga de forma ordenada para non alterar o debate. Gracias. Me permite, verdad? Sí. Continuamos, por favor, silencio, por favor. Continuamos, señora Raposo. Gracias, señor alcalde.
Moción para impulsar o remate do edificio inacabado da Rúa Río Trave. En Culleredo ben coñecido o edificio que está sen rematar na Rúa Río Trave, que é xusto vindo pola avenida de Vilaboa, cara aquí, o que cae detrás da floristería El Toro, un laranxa de ladrillo. Leva anos convertido nunha estrutura a medio facer, deteriorándose á vista de toda a veciñanza. A súa presenza provoca un impacto paisaxístico evidente, transmite sensación de abandono e pode chegar a supoñer un risco material ou persoal por falta de absoluto mantenimento. Este edificio non só é un problema estético, tamén é o símbolo dunha oportunidade perdida. Nun momento no que existe unha demanda crecente de vivenda, especialmente para a xente nova e para as familias, resulta difícil entender como unha construción con estrutura xa levantada siga sen ningún avance dende fai tanto tempo. E a realidade é que, sendo unha propiedade privada, o Concello de Culleredo ten ferramentas legais para actuar. A Lei do Solo de Galiza establece que as edificacións con licencias deben estar rematadas e mantidas en condicións adecuadas de seguridade, salubridade e integración urbana. E isto non se cumpre. O Concello pode emitir ordes de execución, fixar prazos obrigatorios e, en último extremo, recorrer a unha execución subsidiaria. Ademais, recentemente entrou en vigor a Lei 5/2024, que crea un réxime excepcional para facilitar o remate deste tipo de edificacións non acabadas. Esta lei permite solicitar a licencia e completar a construción e destinala a uso residencial, sempre que unha das partes das vivendas se reserve como vivenda protexida. É dicir, abre a porta a transformar un edificio abandonado nun recurso útil para a veciñanza. E con todos estes elementos enriba da mesa, non é razoable que este inmoble siga parado e que o barrio continúe soportando o deterioro que provoca. Culleredo non pode permitirse espazos nesta situación, cando existen vías legais e oportunidades reais para recuperalo. Por iso, o BNG solicita ao Concello que actúe con decisión e que avalíe oficialmente a situación do edificio, que active os procedementos previstos na normativa e que poña en marcha os pasos necesarios para poñer fin ao abandono que non beneficia a ninguén e que podería converterse nunha oportunidade para toda a veciñanza. Por iso, expoñemos os seguintes acordos. Primeiro, iniciar o expediente para que os servicios municipais avalíen oficialmente a situación do inmoble da Rúa Río Trave número 4, determinando se encaixa polo previsto da Lei 5/2024 e pola Lei do Solo de Galicia. Iniciar os requerimentos formais á propiedade para dar cumprimento ás obrigas establecidas pola Lei do Solo, empregando as ferramentas previstas pola normativa, incluindo ordes de execución, prazos obrigatorios e, se corresponde, execución subsidiaria. Poñer especial énfasis nas condicións establecidas pola Lei 5/2024, que permite solicitar a licencia para rematar completamente a edificación e destinala a uso residencial, sempre que polo menos o 50% das vivendas sexan protexidas. Imos dicilo claro, o edificio abandonado da Rúa Río Trave leva anos parando, deteriorándose e deteriorando o barrio. E o máis duro é que isto acontece mentres falta vivenda e mentres familias buscan oportunidades que non existen. O Concello ten ferramentas legais para actuar e ten unha lei nova que lle permite rematar estes edificios e convertelos en vivenda, incluso nunha vivenda protexida. Así que a pregunta é sinxela, por que seguimos mirando para outro lado? É normal que a xente estea cansada de ver sempre o mesmo, un edificio baleiro, inútil, perigoso, ruinoso, cando podería ser un recurso para o barrio e para todo Culleredo. Por iso, dende o BNG decímolo con claridade, hai que actuar xa, abrir expedientes, exixir responsabilidades e poñer en marcha as ferramentas que a lei dá. Porque rematar este edificio non é un capricho, é poñer en valor o noso espazo, é crear oportunidade, é cuidar o barrio e é defender Culleredo e a súa xente. Grazas.
Abrimos unha quenda de intervencións neste punto. Sí, Zascún. Gracias. Hoy el bloque trae una moción centrada en el edificio inacabado de la Rúa Río Trave, un edificio que lleva años mostrando la peor cara urbanística de Culleredo, un ejemplo perfecto de abandono, de falta de control municipal y de desinterés total por parte de este Gobierno. Pero lo más grave es que este caso no es una excepción. Es la norma en un concello donde ustedes llevan años mirando para otro lado mientras se acumulan solares completamente abandonados, convertidos en malezales, vertederos improvisados y focos de ratas, casas en ruinas que representan un riesgo real para la seguridad de los vecinos, estructuras a medio construir que dañan la imagen del municipio e inmuebles sin ningún tipo de mantenimiento, vulnerando años y años el deber de conservación. Ese es el Culleredo real, el que ustedes no quieren enseñar en redes, el que tampoco sale en los titulares, pero el que pagan cada día los vecinos con inseguridad, con pérdida de valor urbanístico y con abandono institucional. Porque hablemos claro, si este Gobierno no actuó en Río Trave durante todos estos años, tampoco actuó en los demás. Ustedes solo reaccionan cuando las protestas son importantes, pero gobernar no es reaccionar. Gobernar es anticiparse, es proteger, es cumplir la ley. Y ustedes no lo han hecho. El edificio de Río Trave es un símbolo, sí, pero el problema es mucho mayor. Culleredo tiene decenas de solares abandonados, casas que amenazan con caerse, estructuras que llevan más de 20 años a medio rematar y ustedes nada. Ni inventario, ni expedientes, ni requerimientos a los propietarios, ni órdenes de ejecución, ni un mínimo plan para dignificar la trama urbana. Y una actuación para solucionar el problema de la ocupación en el rústico. Nada. Y ahora toca decirlo alto y claro. Culleredo merece algo mejor. Merece un concello que active órdenes de ejecución cuando proceda, que no permita que el municipio se convierta en un mosaico de ruinas y descampados sin control. Merece un Gobierno que cuide cada barrio. Y por eso desde el Partido Popular presentamos una enmienda muy simple y muy sensata que esperamos que el bloque, que el BNG nos la acepte porque completaría lo que han presentado ellos. Que el concello realice un inventario de solares, edificios abandonados y casas en ruinas en todo el término municipal y que en un plazo de 6 meses inicie los expedientes de conservación, de seguridad o de orden de ejecución que correspondan, garantizando igualdad de trato para todos los vecinos. Esperamos que el bloque la acepte y nada más. Gracias, señor alcalde. Bueno, en relación con esta moción que nos presenta hoxe o Bloque Nacionalista Galego, decir, en primeiro lugar, que é indudable o deber de conservación de todos os propietarios. Bueno, en este sentido, cabe decir que o deber de conservación pode financialo quen ten con que, como todo en este país. Hai que ser solventes para poder realizar as obras. Pero decir que son os titulares os que deben avaliar dende a súa interese empresarial ou particular a viabilidade de rematar o inmoble cumplindo coas exixencias que correspondan ou de acollerse á excepción que vostede, señora doña Laura, indica desta excepcionalidade que nos brinda a lei de solicitar unha licencia para completar a terminación do edificio mantendo o seu uso residencial sempre que como mínimo se adique a vivenda protegida o 50% da edificabilidade. Por lo tanto, reitero, son os titulares os que deben decidir se queren acollerse á normativa vixente ou se acollen a este réxime excepcional. Sempre teñen que facelo antes de decembro do ano 2028, que é o que establece a propia Lei 5/2024. Nós, dende a Administración, debemos acompañar tal iniciativa e vixiar o seu cumprimento do deber de conservación, como non podería ser de outra maneira. Non obstante, neste momento, cabe indicar, que supoño que tamén vostedes o saberán, porque saiu publicado, na área de urbanismo recibironse recentemente varias visitas e consultas por parte de distintas persoas interesadas na adquisición deste inmoble, así como da súa equipa técnica, xa que parece ser que este activo estaba en subasta ou en poxa. Creo que incluso xa sería adxudicado. A todos eles facilitouse esa mesma información urbanística desde os servicios técnicos municipais. Dende Ara colaborouse sempre ante calquera iniciativa en materia de rehabilitación, recuperación do patrimonio construído ou, como neste caso, de remate das obras iniciadas hai anos e que poideran quedar paralizadas por mor da crisis do sector.
En consecuencia, semella aconsellable nestes momentos agardar prudentemente a coñecer que sucede finalmente con estas iniciativas e o resultado desta subasta ou poxa, independentemente de que se poida incoar este expediente, que estamos de acordo, editar a oportuna orde de execución para o cumprimento de obrigas urbanísticas por parte dos propietarios, constanos que as persoas interesadas na adquisición deste inmoble teñen pensado levar a cabo a súa finalización según o que nos transmitiron e conforme o disposto na lei. Moitas gracias. Se me permiten, con respecto ao que aporta o Grupo Popular, nos faríamos a seguinte proposta, tendo en conta que a maioría das obras que están en clave de ruína, maioritariamente están na Avenida de Vilaboa, e que a Avenida de Vilaboa é camiño de Santiago, está afectado pola Xunta de Galicia, xa se fixo en reiteradas ocasións a instancia oportuna da Xunta de Galicia para que se poidan derruir ou se poidan alterar pois algunhas das edificacións, incluso hai licencias de obras solicitadas que a propia Xunta, pois pola súa normativa, exixe manter incluso a fachada do propio edificio. Nos creemos que non alterar a esencia do que esta moción como tal, e si non hai ningún problema en que nos poidamos reunir, traer unha moción conxunta ou que a traiga calquera de vostedes para o que vostede nos di, que nos parece interesantísimo, e en outras cidades e outras poboacións pois están argallando pois dentro do que é a normativa xurídica para tratar de acelerar estes temas, efectivamente non tan correlacionado ou con tanta problemática como podemos ter nós, pero sí que xa hai algunhas cuestións que están plantexadas no propio plan xeral, que estaría en calquera caso pendente de aprobar, e hai algunha normativa que facilitaría o que vostede nos indica, pero creo que é un tema que hai que pormenorizar millor e non deixalo así, bueno, de tratar de tratalo. Entonces, valga a redundancia. Si lle parece, mantemos a esencia da moción, si vostede está disposta a retirar ese punto e traerlo consensuadamente. Sí, a ver, nosotros al leer la moción del bloque, que creemos que ha sido una buena idea el traerlo y que se la vamos a apoyar, fue solamente una manera de complementarlo pues con una necesidad que nosotros desde el Partido Popular vemos que tiene Culleredo y sobre todo la zona de Vilaboa, que es donde hay el mayor número de solares y de casas medio en ruinas. Entonces no tenemos problema en traer nosotros una moción para el próximo pleno y consensuarla si quieren con el resto de los grupos, ¿no? Vale. Sin ningún problema. Estupendo. Votamos a moción tal cual, entón. Sí, sí. Sí que me gustaría contestar a señora Marta. Os propietarios si teñen obrigas. Cando és propietario tes unha obriga e se non a cumpre, para iso está a lei do solo de Galiza, que lle dice o Concello pode emitir ordes de execución e fixar prazos obrigatorios. Entón, se un propietario non cumpre as súas obrigas, pois teremos nós que cumprir as nosas, non? Nada máis, gracias. Votamos. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Seguinte moción. Moción do Grupo BNG para dar publicidade debida de todos os convenios urbanísticos. Sí. Xuciño, adiante. Moitas gracias, señor alcalde. O coñecemento pola prensa das últimas dúas noticias sobre reclamacións ao Concello de Culleredo de compensacións económicas por incumprimento de convenios urbanísticos volve poñer de actualidade unha cuestión que leva supostos a millóns de euros de compensación ás arcas municipais. Estas últimas noticias sobre a obriga de pagar 1,5 millón de euros pola propiedade de Vila Melania e a reclamación de 18 millóns de euros de Seica un convenio urbanístico para obter os terreos do Paseo Marítimo, súmase a outros anteriores sobre obtencións de terreo para ampliación da sede do Concello ou os terreos para o Colexio Río do Burgo. E penso que nos esquece algún máis. Por exemplo, aquilo que pasou tamén co muiño da Fonte da Balsa.
acabaseme de acordar mentras o leía. En reiteradas ocasións, o noso grupo municipal do BNG ten solicitado tanto que se nos dé acceso aos convenios urbanísticos ou de calquera outra clase que teña establecidos o Concello de Culleredo, como que se desde a publicidade obligatoria a cada caso para dar cumprimento ás obligacións legais de facelo. Tamén ten sido solicitado por outros grupos da oposición, constanos, sempre con evasivas polo goberno municipal, tanto para poñelas a disposición de toda a veciñanza como para só poñelas a disposición dos membros da corporación. Compre insistir en que se trata de obrigas legais, recolledas en varias leis, como é o caso da Lei 597, da Administración Local de Galicia, da 785, reguladora das bases de réxime local, en este caso concreto, de materia urbanística, a Lei 2/2006. E tamén no seu regulamento que a través do decreto 143 do 2016. É dicir, por leis que nos obriguen que non quede. A maiores, a lei de transparencia e bo goberno, insisto que por leis non queda que nos obliga a facelo, deixa ben claro este dereito da xente a estar informada dos convenios urbanísticos. E ve por todo o anterior que queremos propoñer ao Pleno da Corporación adoptar os acordos. Que se dea publicidade por parte dos servizos jurídicos municipais a totalidade dos convenios urbanísticos ou de calquer outro tipo, nos termos establecidos na legislación que correspondan en cada caso. 2. Que se dea traslado este acordo á Comisión de Transparencia de Galiza para demandar o seu amparo para o cumprimento das obrigas legais de transparencia citadas. E 3. Que se inicie expediente ao respecto aberto aos grupos municipais para que poidamos facer seguimento da evolución destes trámites. Nada máis, moitas grazas, quedo a súa disposición. Teñen aí as citas legais que acabamos de facer, amplamente desenvolvidas. Nos vamos ler aquí que a legislación é un rollo, pero queda plenamente justificado todas as leis e todos os artigos e todos os detalles que avalan a nosa proposta. Moitas grazas. Unha quenda de intervencións, alguna intervención? Pues sí, en esta moción hablamos de convenios urbanísticos que durante años no tuvieron registro, que no aparecen, que no están custodiados y que hoy nos colocan ante reclamaciones millonarias. 1.200.000 por Villa Melania, la nueva demanda de 18 millones de euros por parte de los terrenos del Paseo Marítimo y otras condenas ya antiguas vinculadas pues, a la sede del Concello, al Colegio Riado Burgo o al Paseo del Río Trave. Y esto no son rumores, estamos hablando de documentación oficial de la propia comisión extraordinaria convocada a petición del PP y que tuvimos ayer. Ayer pudimos confirmar que el problema que tenemos en Culleredo con los convenios es mucho más grave que simples incumplimientos del Plan General. Estamos ante un descontrol administrativo estructural y una falta absoluta de trazabilidad documental sobre convenios que comprometen millones de euros y la seguridad jurídica del Concello. ¿Esto qué significa? Pues que hasta el 2011 el puesto de disciplina urbanística estaba cubierto por una persona que coordinaba la tramitación, el planeamiento y la gestión urbanística. Y todo esto en papel. Y que desde el 2011 no se cubrió el puesto hasta hace un par de años, pero que ahora sigue vacante, porque la persona está en comisión de servicios en otro concello y no hay nadie que haya mantenido ese trabajo. Entonces, ¿cuál es el resultado? Pues que no hay un registro oficial de convenios, solo menciones sueltas, que parte de la documentación está en otros departamentos, está en patrimonio, en secretaría, y que lo que hay no cumple los requisitos que la ley exige para considerarlo un expediente administrativo completo y ordenado. Es decir, las conclusiones son demoledoras. No fue posible localizar expedientes administrativos de convenios tramitados por el Departamento de Urbanismo. Es decir, durante años se firmaron convenios sin que nadie garantizase que quedasen archivados como expedientes oficiales, por lo que no se sabe a día de hoy qué obligaciones asumió el Concello, ni en qué términos, ni con qué garantías. Urbanismo no tiene ni los convenios ni las reclamaciones por incumplimiento de los convenios. El descontrol de su concejalía, Marta Iglesias, es total, absoluto. Y lo mejor de todo, que a usted no parece importarle. ¿Y por qué es tan grave todo esto?
Pues porque estos convenios que no aparecen y que están guardados en cajas afectan a millones de euros, condicionan el futuro del Plan General, generan indemnizaciones, están hoy en los tribunales y son una de las principales fuentes de inseguridad jurídica de este concello. Y que a día de hoy tenemos una demanda encima de la mesa y a la que nos enfrentamos de 18 millones de euros sin que el Gobierno municipal hubiera previsto nada, porque ustedes esconden la cabeza para no ver la realidad, pero la realidad no va a desaparecer. Y hoy sabemos que no se cumplen esos convenios por no haber plan general, no solo por eso, sino que ni siquiera se conservan los expedientes de esos convenios. El Gobierno reconoce 6 casos judiciales, pero Urbanismo no tiene los expedientes de ninguno. Es decir, convenios sin control, sin archivo, sin seguimiento y sin trazabilidad. Un caos. Así es imposible gestionar un concello. Y hoy votamos una moción del Bloque Nacionalista Galego que comparte el diagnóstico. Falta de publicidad, falta de transparencia e incumplimiento de obligaciones. Lo que necesita Culleredo no es solo publicar los convenios existentes. Lo que necesita Culleredo, después de la comisión que tuvimos ayer extraordinaria, es que se reconstruyan esos expedientes originales y que se realice una evaluación del riesgo económico real, saber qué compromisos asumió el concello y saber qué riesgo real tienen los vecinos ante próximas reclamaciones. Por eso solicitamos incorporar una mellora al texto del BNG, que se reconstruyan los expedientes originales coordinando Urbanismo, Secretaría, Patrimonio e Intervención y que se realice una evaluación del riesgo económico real. Muchas gracias. Concelleira. Gracias, señor alcalde. Os convenios urbanísticos, como vostedes saben, foron unha figura moi utilizada a finais do século pasado e a principios deste século, que permitiu chegar a acordos entre as partes que, en algúns casos, non poideron materializarse. E como vostedes din na súa moción, nos permitiron adquirir, por exemplo, Villa Melania, os terreos dos Colexio Ría do Burgo ou o Paseo Marítimo, que levan aí moitos anos construídos para disfrute dos nosos veciños e veciñas. Vostedes non querían estas inversións no noso concello. Certamente, a falta de cumprimento desta obriga a Administración, en caso de que os particulares o demanden, a indemnizar polo efectivamente ocupado, non polas expectativas de dereito que poideran xurdir de tales convenios, según unánime xurisprudencia. E he de destacar, e quero sinalar neste momento, que nós non firmamos eses convenios. Ningún dos que estamos aquí presentes, creo. Desde que Riobó é alcalde, señor Chouciño, por favor, estamos nun pleno, manteñamos as formas. Desde que Riobó é alcalde, non me consta, e creo que é así, non firmou ningún convenio urbanístico. Cando se firmou algún dos aquí presentes, aínda non naceran. Pero, en caso de que nos interpoñan algunha reclamación polo seu incumplimento, defenderemos os dereitos do Concello e abonaremos o que se determine nas sentencias. Vostedes, se gobernaran, non farían o mesmo. De momento, todas as demandas que nos interpuxeron foron resoltas favorablemente conforme aos intereses municipais e con salvagarda dos dereitos dos particulares, debendo abonar o Concello sempre cantidades moi inferiores ás reclamadas. Di usted, efectivamente, en un tono alarmista, reclámanos nunha demanda de 18 millóns, pero quero indicar que no importe no que se valoran os bens por parte dos peritos encargados de facer a valoración municipal foi de medio millón. Será o xuíz na sentenza o que teña que valorar en canto temos que indemnizar a parte demandante. Non obstante, estamos totalmente de acordo en que se dé a publicidade debida aos convenios urbanísticos polos servizos municipais e co resto de peticións da moción do BNG, polo que imos a votar a favor. Decir tamén en resposta que non me lembraba a concelleira do Partido Popular, señora Gorostizu, que a vista dos informes técnicos municipais recabados na área de urbanismo non consta a tramitación nin custodia dos convenios urbanísticos, como vostede decía. E con respecto á súa proposta, señora Gorostizu, non contamos nin con persoal nin con posibilidades de facer
toda a tramitación que vostede nos estaba indicando, nin aportaría nada novo ao Concello. Sí, un rexistro de convenios, pero non unha reelaboración de expedientes que non levaría a ninguna parte. Gracias. Procedemos á votación ou algún... Sí, claro. Desde o BNG, pero estaríamos incluso encantados de que houbera un segundo turno de intervencións, porque isto de verdad que dá para moito. Vamos ver. Señor Marta Iglesias, vou empezar... Normalmente agradecemos o voto a favor dos outros grupos, pero que en este caso temos que decir que nos provoca hilaridade o anuncio de voto a favor do seu grupo. Vou dicir unha cousa, porque estamos propoñendo desde o BNG que se acuda á Comisión de Transparencia, porque vostedes non nos dan o acceso aos convenios. É dicir, estamos recurrindo ao primo de Zumosol, vale, para que nos ampare diante do goberno municipal, para que lle faga cumplir o que está na lei. Isto é supino, Isto é para botar foguetes. Pero, se votan a favor, perfecto, a ver se a Comisión de Transparencia tira para diante. Ben, máis cousas, mire, agora está máis en serio. O anterior é serio, pero por facer un pouco de broma tamén, pero mire, vostede sigue insistindo en que non se ten constancia de máis convenios e tal e tú. Este voceiro que lle fala do BNG ten dito varias veces en esta sala e en outras que si tuven acceso no seu día aos convenios. Ben, é certo que aínda non nos poñían en formato digital, por tanto, tuven que botar unha mañá inteira que pedín no meu traballo, un día dos meus días libres, para ver unha mesa como esta chea de pilas de documentos, en donde aquilo era realmente difícil de xestionar por unha sola persoa en unha mañá e ver todos. Pero sí que teño algunhas notas. Eu podolle preguntar como pode insistir en que non existen. Se eu lle pregunto, acaso non existe, por exemplo, un convenio sobre os terreos que hai en frente da Igrexa de Culleredo, que foron, por certo, obxecto de unha estafa? Non lle consta que haxa un convenio deso, porque iba no paquete da permuta. Iba a haber un convenio que permitiría novas alturas. Non hai un convenio coa Iglesia Católica sobre os terreos de Sésamo, en donde está o campo das instalacións deportivas das que se falou antes, xunto cos terreos que rodean a Igrexa do Burgo e tamén terreos en Sueiro, polo que estamos pagando un aval para garantizalo, porque sabe unha cousa, ese convenio de todos os que este humilde voceiro foi capaz de revisar era o único que cumplía con todos os requisitos. Todos sabemos que na Iglesia falan latín, e saben latín, verdad? O dito popular, saben latín. Pois tanto latín saben que é o único convenio dos que puden ver, cando se me puso a disposición, estou falando de hai bastantes anos, vale? Non é reciente. Porque senón dirían ustedes que están agora pedindo. Bueno, pois hai bastantes anos desto. Pois o único era o da Iglesia Católica, porque dispoñía dun informe urbanístico, dun informe xurídico e dun informe económico para avaliar se iso era posible, xurídicamente, se era posible económicamente, interesante para o Concello económicamente, porque di a señora Marta Iglesias si estamos en contra de que teñamos paseo marítimo. Claro, argumento falaz, verdad? É dicir, que o que se obtén, pois hai que darlle por ben fora o precio que fora. E para iso se fan os informes económicos cando se fan convenio. O que nos dan é o mismo que o que lles damos. Ou estamos lle dando moito máis do que nos dan. Por iso fai falta un informe económico. Vale? E tamén fai falta un informe urbanístico para saber que o que lle estamos ofrecendo non é unha falacia. Non é casual que outra cita que lles podo facer, por cerrar o de antes, estamos pagando un aval bancario para garantizar o cumplimento dese convenio. Vale? Seguramente se buscan a factura, aparecerá. A factura anual, todos os anos pagamos un aval bancario. Decía que outra referencia que podemos decir nos convenios é que cando no seu día
este voceiro tamén solicitou acceso ao Plan Xeral de Ordenación Municipal en trámite, recordemos que está aprobado inicialmente, das tres fases só está aprobado unha no ano 2013, hai 12 anos. Onde vai, verdad? Iso quer dicir que non é eficaz, non temos pesón, porque solamente se dou un trámite, foi hai 12 anos. Bueno, pois, en aquela documentación a que tuvemos acceso, aí sí que foi de forma digital, que permitiu facer unha búsqueda, que é o normal, e facer un control F, nos PDFs que tiñan as alegacións urbanísticas. Isto interesa a moita xente. Quédense con este dato, porque seguramente lle interesará, se non a vostedes mesmos, a xente conocida. Había alegacións estimadas e desestimadas, moitas delas, que facían referencia á palabra convenios. Nas miñas notas teño anotado que 72 citas, en 72 alegacións distintas. Moitas delas poñía, este convenio que vostede me fala e polo que fai unha alegación non pode ser cumplido porque dar de piaches. Decía algo así, verdad? Pois resulta que deses 72, ou destes que acabo de citar, así, de memoria, a señora Marta Iglesias di que non ten constancia. E efectivamente informaronnos onte, ou estes días, de que efectivamente que había unhas caixas, que había unha lagoa, digamos, é unha interpretación miña, no que é o sector de expedientes informático, etc. Entonces, a cuestión é, vale, pois, admitamos que temos uns problemas para acudir, para saber de todos os convenios. E a vostedes non lles parece raro que só lle preocupe a oposición? Voulles facer unha suxestión. Se calquera de vostedes gobernara e fora concelleiro de urbanismo, non lle preocuparía saber que convenios hai e vai ter que darlle cumplimento? Eu creo que a calquera de nós, a calquera dos presentes, si lle interesaría. Pero resulta que a concelleiro de urbanismo non, nin o alcalde, nin o goberno en completo. Entonces, esta é a situación que temos. Unha última cousa a respecto da emenda do Partido Popular. Vamos ter que recitarla, discúlpenos, pero creemos que vai esta cousa completa así. Vamos decir o mesmo que lle dixo o alcalde antes, non? A súa proposta, ao mellor, pois, é unha suxestión para unha proposta do seu grupo ou de outros no futuro, polo cal estamos contentos desde o BNG de ser promotores de ideas para o resto dos grupos políticos, porque eso é o que está flotando aquí, non? De que todo se lle acorda. Cando o BNG di algo, pois, é dicir, pois, podes añadir isto, podes añadir o outro, que pasa con esta pasta que queda aí, non sei que. Entonces, ben, esa é a nosa proposta. A ver se o irmán de Zumosol, o primo de Zumosol, este da Comisión de Transparencia, nos bota unha man, e facemos aflorar todo isto que está escondido. Desde logo, vamos decir unha cousa, preguntaba a señora Marta Iglesias se vostedes gobernaran. Nós vamos concluir isto con unha frase moi contundente. Cando o BNG goberne, vanse abrir esas caixas, vanse digitalizar eses documentos e vanse expoñer ao público na web municipal, porque é obligación de calquera goberno decente e é dereito de todos os veciños o conocelos. Eso é o que fará o BNG cando goberne, xa que nos pregunta. Agradecemos a pregunta, señora Marta Iglesias. Ben, sí. Sí, claro, que hai alusións súas rexeitando a proposta, por cal está totalmente xustificado que a señora Gorostizu poida intervir. Muchas gracias. Mire, Marta Iglesias y señor alcalde, hace ya 2 años pedí por registro en varias ocasiones los convenios urbanísticos pendientes y ustedes me contestaron por escrito que no existía ningún convenio. Y después de eso hubo la sentencia de Villamelania y ahora la denuncia de los 18 millones. O sea, ustedes, claro, en la comisión hemos visto que el problema no es que no existan, es que, claro, es que están metidos en una caja y nadie del Departamento de Urbanismo, ni la concejala, ni el alcalde da ninguna orden para que se destape y se conozca la realidad de los convenios urbanísticos firmados
aquí en el concello de Culleredo, que me parece estupendo. Fue una figura, sí que es cierto, que se utilizó mucho en los años 90 y en los años 2000, pero es que el tema es que la gente, el alcalde, o sea, después esos convenios se pagaba. Nos pregunta Marta Iglesias, ¿no quiere usted paseo marítimo? Claro que quiero paseo marítimo, pero el propietario de esos terrenos querrá que se lo pague, no que se lo quede el concello sin cumplir después el convenio urbanístico. Y lo que hay que hacer es eso, Marta Iglesias. Si no hay gente en el Departamento de Urbanismo, tendrá que solicitarla. Y si se ha cubierto en estos últimos años la plaza de legalidad urbanística, lo que a lo mejor no se puede es dar una comisión de servicios. Eso es la gestión que hace usted de su departamento y del personal que tiene asignado en su concejalía. Entonces, lo que hay que hacer es abrir esas cajas, destapar los convenios y darles el formato de legalidad. Nada más. Bueno, yo me quedo a veces sorprendido escuchando los debates porque en los años 70 la figura de convenio urbanístico estaba más que clara, no había un vacío legal en lo que eran los planes generales, estaba al orden del día realizar cualquier tipo de convenio urbanístico. A partir de los 80, 90 empezaron los planes generales. Había la figura de convenio urbanístico, pues los pueblos, las ciudades estaban creciendo y, bueno, pues había quien estaba en propiedad del suelo por diferentes circunstancias. Pues, bueno, este ayuntamiento, los que de algún modo tenemos raíces en él, sabemos cómo era y cómo se fue transformando. Bueno, pues la propiedad estaba en manos de particulares y progresivamente pues hacían convenios urbanísticos para ir ampliando servicios y detallando servicios dentro de lo que es este municipio. Los convenios urbanísticos que están materializados, que están ocupados, que se materializaron, son los que realmente nos tienen que preocupar todos, pero son los que efectivamente nos tienen que preocupar más. Aquellos convenios que los particulares, pues por las circunstancias que fueran, no fueron satisfechos, están en su derecho de reclamar, pero muchos de ellos están prescritos, muchos de ellos no tienen fundamento jurídico para su reclamación. Nosotros no vamos a destapar las cajas de los años 80, aquí hay algunos vecinos que vienen reclamando pues algún cierre, algún muro, etc. Nosotros no tenemos ningún inconveniente en que si la jurisdicción así nos lo indica, en obedecer a esos convenios, porque sí que es cierto que en algunas ocasiones se anchó una carretera, se amplió una acera, en base pues a ese convenio puntual. Y muchos de ellos están prescritos. ¿Cómo vamos a tener nosotros ningún inconveniente en destapar ningún convenio urbanístico si ni siquiera nosotros estábamos en esta corporación? Y eso de que el BNG cuando gobierne pues los va a destapar todos, ustedes gobernaron. Gobernaron del 2007 al 2013 y no destaparon ninguno. No destaparon ninguno. ¿Sabe cuántos destaparon? 0, porque no les interesaba. ¿Sabe? Y a nosotros no es que no nos interese o no nos deje de interesar, es que, bueno, pues quien gobernaba en aquel momento, que contaba con el apoyo, en muchas ocasiones, mayoritario de los ciudadanos, y cuando se volvía a presentar, lo volvía a conseguir, pues era que tendría el respaldo de los ciudadanos para acometer ese tipo de convenios o cualquier otra circunstancia. Pero no obvie usted, bajo ningún concepto, que el BNG gobernó este municipio, conjuntamente con el Partido Socialista, del año 2007 al año 2013, y que ustedes pudieron destapar todos esos convenios, son copartícipes del plan que aún tenemos que participar ahora. Es verdad, no estaba usted. ¿Cómo lo vamos a responsabilizar a usted de algo en lo que no estuvo? ¿Cómo vamos a corresponsabilizar en los años 90 al hermano de doña Izaskun García Gorostizu, si ahora no está, o la señora Gorostizu, o culparla de algo donde no estuvo? Nosotros exactamente igual. Ahora, eso sí, le voy a decir una cosa. Si ustedes gobernaran este concello, tendrían que destapar las cajas, tendrían que abrirlas, porque cada ciudadano que demandara, porque cree que está en su pleno derecho de demandar, ustedes tendrían que atenderlo. Y lo que tendrían que hacer es atender a los intereses de los ciudadanos sin vulnerar los derechos de esos ciudadanos que están en su pleno derecho de denunciar. Y nosotros de defender los intereses de los vecinos y vecinas de Culleredo. Y es la justicia, al final, la que decide. Nos han reclamado 4 millones de euros por Villa Melania, 1.300.000 euros, que, por cierto, vamos a tener que
en breve traer a pleno nuevamente, porque yo creo que hay una sentencia que declara nulo el pleno anterior y va a volver que traer todo a este pleno, con un carácter de urgencia. O sea, hay cuestiones que las dirime la justicia, no nosotros. Pero da igual quien gobierne. O sea, yo mañana lo dejo a usted, señor Chouciño, con mis competencias, y va a tener que hacer exactamente lo mismo que yo. Porque si no lo hace, ya sabe las consecuencias que le puede acarrear. La inhabilitación. La inhabilitación. Y yo no he firmado ningún convenio. Y yo no he dado por bueno ningún convenio, aún firmándolo el partido en el que estoy actualmente, no doy por bueno, y en el que usted también está, que también los daba por bueno cuando gobernaba, no doy por bueno nada, ni firmo ni prorrogo ningún convenio. Y eso es así, Y defiendo los intereses de los ciudadanos de Culleredo. Y si el promotor pide 4 millones y nuestros habilitados o nuestros técnicos o nuestra tasadora dice que eso no vale ese dinero, es lo que voy a defender yo. Hombre, donde estaría yo en una postura de dudosa reputación sería si aceptara a la primera todo lo que nos piden. Pero no es el caso. No es el caso. Entonces, no se preocupe, vamos a publicarlo todo, vamos a abrir todas las cajas, vamos a destapar todos los cajones, lo que usted quiera. A mí no va a encontrar usted nada, que es lo único que busca. Todos los cajones, pero abiertos y las puertas abiertas y transparentes. Abra usted todos los cajones que quiera. Destape todas las cajas, los convenios, etc. Claro, es que llamemos a cada vecino que firmó un convenio y que a lo mejor ya ha desistido por cualquier circunstancia de él, pues ahora le vamos a decir, mira, demanda, hombre, que igual ganas. No, ya hemos tenido aquí a muchos ciudadanos que con convenios del año 86, del año 87, que por diferentes circunstancias, pues bueno, menores, pues no los han aprovechado o no se han ejecutado y han perdido el derecho a tenerlo. Pero no porque este gobierno o este alcalde no quisiera ejecutarlo respetando ese acuerdo del año 67. Es por una circunstancia, de que estaba prescrito. ¿Cómo le voy a negar yo a un vecino que cedió un terreno, porque era el modelo jurídico de aquella época, el levantarle un muro de contención o hacerle un cierre que estaba comprometido? Claro, lo que pasa es que el convenio lo firman en el año 90 y estamos en el año 2025. Está más que prescrito. Y esas circunstancias son así. Y si usted cree que o le sorprende que nosotros votemos mociones de este tipo, es que las votamos con total tranquilidad. Yo no estaría tranquilo si yo hubiera firmado algún convenio urbanístico, bueno, pues que hubiera vulnerado cualquier circunstancia legal. Es que no he firmado nada. Ahora, eso sí, en mi gesto de responsabilidad al frente de este ayuntamiento, he atendido a los derechos de los ciudadanos a reclamar y he defendido en todo momento el interés de los ciudadanos de Culleredo, respetando siempre lo que diga la justicia. Nada más. Y no hay nada oscuro, ni hay nada de otro tipo. Por lo menos a mí, en ese caso, ni en ningún otro me lo van a encontrar. Solo tengo, si esa es su pretensión. Si es otra, pues ya está usted apoyado. ¿Qué más quiere? Vayamos la moción, le decimos que publicamos, que abra usted las cajas, que abra los cajones, y sigue buscando cuestiones. Que no, hombre, que no. Proposta. Ademais, vamos a cerrar despois da intervención anterior, que creo que foi completiña, e de escoitalo usted que tamén tuvo completiño agora, pois simplemente para decirlle que de portas abertas e transparentes, pois o que se vota de menos é eso. Mire vostede como que hai que traerlle isto. Mire, hai que deixar claro unha cousa. O Bloque Nacionalista Galego está moi orgulloso da súa participación no goberno porque o fixo excelentemente nas súas áreas. Entre as que nunca estuvo nin a alcaldía, nin urbanismo. É importante matizarlo. Parece que ustedes gobernaron, no, como estuviéramos nós aquí 40 anos, como levan ustedes con maiorías absolutas en moitos casos. No, é bastante distinto o conto. É importante que todo o mundo sepa. Ben, pero solamente a última cousa, dicen que iba a ser breve. Digan quen os asinou. Non se limiten a dicir que o señor Riobó non. Digan quen os asinou. Así queda clara a súa catadura moral. Dígano. Non se corte, non queden na entrada da porta, non, pasen o umbral, é solamente.
Mire, a persoa que os asinou en moito... A moción, señor alcalde. Cerrei a exposición. Mire, Sí, señor, un momento. Por respeto, e porque hai un sentimento hacia esa persoa falecida, e a que vostede encanta recordar, e non sei a que ven todo eso, nin este espectáculo que vostede quere traer aquí a este pleno. O sea, creo que o que non ten catadura moral, en este caso, é vostede. Por respeto ás persoas que xa non están entre nós, non se poden defender. Non se poden defender. E que vostede as denunciou por activa e por pasiva, pero xa non se poden defender. Todos sabemos, os que estamos aquí, e os que nos están seguindo dentro das súas casas, quen foi o alcalde nos últimos 34 anos, hasta que cheguei ao ano 2017. Neste concello só houve 3 alcaldes. O señor Sierra, o señor Sacristán e eu. Pero que catadura moral nos pide vostede a nós? Cando nos obliga ou nos pide, nos solicita, non se sabe atendendo a que razón, que mencionemos un nombre que xa sabemos todos, que non está entre nós, que non se pode defender. Esa é a catadura moral que me pide vostede. Esa é a catadura moral que me pide vostede. É lamentable. Procedemos á votación. Me parece lamentable. De verdade que o respeto ás familias, o respeto ás persoas que non están aquí, parece lamentable. Votos a favor. Punto número 8, moción do Grupo Alternativo dos Veciños para a creación de aloxamentos para estudiantes universitarios e de formación profesional nas naves da Cros. Ten a palabra dona Tais. Moitas grazas, señor alcalde. É unha realidade innegable o insuficiente número de aloxamentos para estudiantes no ámbito das universidades e o alto custo que teñen que soportar aqueles afortunados que atopan un alugueiro. Dita situación está a provocar unha competición insá entre as familias e estudantes. Moitos dos cales desisten e non poden facer fronte ao elevado custo dos aloxamentos. Dende as administracións públicas temos a obriga de atopar solucións que faciliten aos estudiantes universitarios e de formación profesional o acceso a esas vivendas durante a súa formación, pero a un custo asumible. A Universidade da Coruña contan con 2 campus na comarca e cun grave problema para acceder aos alugueiros por parte dos seus alumnos. Culleredo é un concello limítrofe co da Coruña e incluso con un dos seus campus a través da Zapateira. O Goberno de España está a impulsar activamente solucións para esta problemática. As ministras de Ciencia, Innovación e Universidades e de Vivenda e Axenda Urbana, xunto co presidente do Instituto de Crédito Oficial, reuníronse con representantes das universidades públicas para impulsar a creación de aloxamentos, instando as universidades a converterse en promotoras de residencia en solo público con financiamento público. A ministra de Vivenda e Axenda Urbana defendeu a necesidade de habilitar aloxamentos dotacionais para estudiantes e propuxo impulsar un plan de prospección conxunto entre universidades, comunidades autónomas e concellos, co obxectivo de identificar de maneira coordinada os solos públicos dispoñibles e avaliar o seu potencial para o desenvolvemento de vivenda asequible. O Concello de Culleredo dispón dun patrimonio público educativo e social idóneo, como son as naves da Cros, que reúnen todas as condicións para a creación de aloxamentos para estudiantes que aportarían vida e auxe da súa economía aos establecementos do Burgo e, por extensión, do resto do Concello. A Xunta de Galicia conta con fondos para a construcción de vivenda en réxime de alugueiro. Por parte do Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana, prevese financiamento a longo plazo e subvencións significativas. Ata o 85% do valor da construción cun tramo non reembolsável de 80% vía ICO. Se quen promove é unha universidade pública. Por todo exposto, a Alternativa dos Veciños propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro,
Facultar ao órgano competente para facer todas as xestións necesarias ante a UDC, Universidade da Coruña, e a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia e o Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana para facer realidade a creación de aloxamentos para estudiantes universitarios e de formación profesional nas naves da CROS. Segundo, ofrecer formalmente ao Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana e á UDC a cesión do uso de 2 naves da CROS para a súa conservación en aloxamentos para estudiantes. Terceiro, solicitar a inclusión do Concello de Culleredo no plan de prospección conxunto impulsado polo Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana para identificar solo público disponible co fin de que as naves da CROS sexan consideradas prioritarias para a habilitación de aloxamentos dotacionais para estudiantes e personal investigador. Cuarto, instar a UDC a actuar como promotora do proxecto e a Xunta de Galicia a garantir o financiamento da habilitación das naves ben directamente con fondos propios, ben a través dos mecanismos do ICO e do Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana, aproveitando as liñas de subvención e préstamos que subvencionan ata o 85% do valor da construción se quen promove é unha universidade pública. Agardamos contar co seu apoio. Moitísimas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí. Señor vostede tamén? Señor Chouciño. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Imos ver. Nós non entendemos desde o BNG que tirria lles entrou por desfacerse dos terrenos da CROS. A todo o mundo, ou a moitas persoas. E a varios grupos. Vamos ver. Os terrenos da CROS e a estrutura é unha cesión de solo obligatoria por lei cando se desarrolla, como se desarrollou ali, un solo urbanizable. En donde está en este momento, eu penso que non me equivoco, eu digo así un pouco a bulto, pero o barrio máis poblado de Culleredo. E, por tanto, tamén o que máis necesidades ten de infraestructuras e dotacións. Ese é o obxectivo que establece a lei, non? Que hasta esas dotacións precisamente para os equipamentos que se necesitan calquera rueiro, máis en este, que non só en sí mismo xa toda a CROS, pois creo que son 3.000 vivendas, unha cousa así, sino que enlaza co resto do Burgo tradicional de toda a vida, en donde estamos juntando, eu teño escoitado de que é dos núcleos de maior densidade de población non só de Culleredo, sino bueno, non me atrevo a decir, si do Estado español ou incluso máis alá, non de toda Europa. Pero, en calquera caso, poderíamos matizar isto en algún momento, si poderíamos buscarlo, non? Esta información. En calquera caso, estamos falando de moitísima población que ten esperanza, porque ademais así se lle dixo moitas veces, en ter ali unhas dotacións que lle permitan ampliar a súa formación, o seu lecer, os seus recursos. Ali xa hai recursos, de feito, en eses terrenos. Ali hai un centro de día, por certo, como nos recorda o BNG, como recorda o señor alcalde, cando gobernaba o BNG, fixo un centro de día, fixose unha escola infantil, e hai terreno para facer moitas cousas máis que vayan na mesma liña de ser equipamentos tal. Já pudiéramos falar dunha residencia de terceira idade, de instalacións culturais, tamén seguramente de oficinas municipais de atención ao público, de determinados servicios que poderían moverse para ali. Desde o BNG trouxemos unha proposta que se remitía simplemente a buscar, darlle continuidade e impulso ao proxecto que estaba redactado. Decía o señor Riobó unha vez que costara 200.000 euros, pero non desde agora, desde hai moitos anos, de 2008, parece me recordar que falaba. Entonces, por que se descarta facer eso? Por que se descarta, como propuso o BNG, acudir a fontes de financiamento que premian a colaboración entre concellos? Estamos nun sitio que está xusto na esquina entre varios concellos. Pois non, buscamos cousas totalmente alleas ao Concello de Culleredo. É que unha residencia de estudiantes para a UDC, oiga, é que a UDC non ten ninguna instalación no Concello de Culleredo. Ten, ademais, uns responsables de facer esas instalacións, por suposto que necesarias e imprescindibles e obligatorias
para darlle a unha universidade. Hai unha Consellería de Educación, hai un Ministerio de Educación, hai a propia universidade. Por certo, que a única residencia de estudiantes que hai pública na Coruña é da Deputación, tamén promovida pola nosa compañera Gorotisa Martín cando estaba vicepresidenta na Deputación, a hoxe alcaldesa de Santiago. Entonces, non nos terrenos do Burgo. Podemos decir incluso por que enfrente do INEF non hai unha residencia, non? Pero xa non vamos ir aí. Simplemente que non nos explicamos a tirria que entrou para desfacerse dos terrenos do Burgo a calquera precio, non? A largalos para calquera cuestión, agás aquelo para o que foron obtidos e para o que se redactou un proxecto. Por tanto, de ninguna maneira vamos votar a favor desta cuestión, ni siquiera nos vamos a abster. Moitas grazas. Bueno, a proposta que trae hoy alternativa parte de unha realidad que compartimos todos. Culleredo necesita vivienda accesible, Culleredo necesita recursos para estudiantes, Culleredo necesita muchísimas cosas, pero también una planificación seria de sus espacios públicos más valiosos. Culleredo ya dispone de 2 residencias universitarias y, en cambio, carece de mucho equipamiento público para cubrir las necesidades reales de Culleredo. Y es cierto que la CROS representa una oportunidad extraordinaria. Hablamos de uno de los conjuntos patrimoniales más importantes del concello, con un valor histórico, arquitectónico, social, que merece un proyecto a la altura de lo que es el corazón del Burgo, un lugar simbólico y una pieza estratégica para el futuro urbano de Culleredo. Entonces, queremos decir algo con claridad. Nuestro grupo no viene aquí ni a bloquear ni a precipitarse. Venimos a proponer, yo creo, algo mejor, algo más ambicioso y más útil para el futuro del municipio. Porque lo que se decida en la CROS va a marcar el rumbo de Culleredo durante décadas. Y un proyecto así no se puede construir desde un despacho, ni desde un grupo político, ni desde una única visión. Requiere consenso, participación y un método profesional. La CROS merece un proyecto participativo, abierto y transparente, más grande que cualquier moción y más grande que cualquier partido político. El modelo ya existe. Ciudades como La Coruña, Bilbao, Vitoria, Pontevedra desarrollaron grandes transformaciones urbanas mediante procesos abiertos, pues con participación de toda la corporación, con técnicos municipales, con el Colegio Oficial de Arquitectos, con universidades, con asociaciones de vecinos, con expertos en movilidad y en patrimonio, con concurso público de ideas. Y es así como se hizo con la fachada marítima ahora de A Coruña, una comisión estable, plural, técnica y política que genera consenso y visión compartida. Pues nosotros creemos que Culleredo también puede hacerlo y debe hacerlo. Por eso nosotros lo que proponemos es una enmienda constructiva o mejora de la moción, que habrá un camino serio, transparente y profesional, y crear esta comisión técnica, política y ciudadana sobre la CROS, en la que estén representados todos los grupos de la corporación, con la participación también del Colegio de Arquitectos, con técnicos municipales de las áreas de urbanismo, de educación, de vivienda, de patrimonio y de economía, con la universidad y con los sectores educativos, con las entidades vecinales, culturales y juveniles, y con un concurso público de ideas para definir el mejor proyecto para las naves y para el conjunto de la parcela. Un concurso en el que todos puedan aportar visiones innovadoras. Equipamientos culturales, espacios de uso intergeneracional, zonas verdes, usos formativos o tecnológicos, áreas deportivas, innovación urbana, pero todo eso evaluado con criterios técnicos, económicos y sociales. Porque la pregunta no es solo qué hacemos con las naves, sino qué Culleredo queremos en los próximos 30 años. Y eso merece participación real y consenso. Queremos hacer las cosas bien, abrir ventanas, sumar a todos y garantizar que la CROS sea un proyecto ejemplar, tanto por su proceso como por su resultado. Yo creo que la ciudadanía pide visión y pide consenso en estos temas. Hoy las ciudades que planifican con inteligencia y con diálogo, y hoy tenemos la oportunidad de transformar la CROS en un proyecto de referencia. Entonces, yo creo que lo mejor es dejar esto encima de la mesa y si todos
tenemos la voluntad política de buscar y de llegar a un acuerdo de qué Culleredo queremos para los próximos años, yo creo que lo mejor es ponernos a trabajar de verdad y que cada partido pues, no traiga cada mes una ocurrencia, una propuesta en la que pues eso, no haya un consenso previo. Gracias. Gracias, alcalde. Bueno, por parte del equipo de gobierno, bueno, primero, Thais aclara que me sorprendió la moción con anterioridad hacia ahora, porque cuando se votó lo del CETIN en la CROS, el argumento que esgrimió Alternativa a los vecinos, único argumento fue que no apoyarían ningún plan parcial, ya no hubiera un plan general. Dicho esto, vamos a apoyar la moción, sí, pero os vamos a proponer unas enmiendas. Vale, si quieres te las voy leyendo, aunque os las remití por escrito. Las podemos ir puntualizando para que queden constancia en el Pleno, que serían, lógicamente, no circunscribir la idea de la residencia, no la descartamos, igual que tampoco descartamos lo que se comentó aquí, mejorar posibles residencias de mayores y demás, pero sino circunscribirlo a los terrenos de la CROS únicamente, porque puede ser un proyecto interesante que pueda haber otras ubicaciones. Con lo que en el último párrafo de la exposición de motivos, si incluiríamos, después de patrimonio público educativo, social idóneo, como son as naves da CROS, entre outros, y en los tres puntos primeros del acuerdo, en donde se menciona las naves de la CROS, añadir ou calquera outra ubicación de espacios públicos no noso término municipal. Porque nosotros centramos más lo que es el tema de la residencia, que es lo que plantáis, más allá de la ubicación que pudiera tener, para que pudiera ser interesante tanto a la universidad como a la propia Xunta. A lo mejor los datos que tenemos es que si lo circunscribimos solo a la CROS, yo creo que ni la universidad ni la Xunta van a poder... es un costo muy elevado. Entonces, si lo circunscribimos a otros terrenos que podamos ceder, podría tener más viabilidad la moción, para que no quede como algo simbólico sin recorrido. Pero bueno, si se aceptan esas enmiendas, tenéis nuestro voto a favor. Thais. Moitas gracias, señor alcalde. Pois pola nosa parte de decir que tendo en conta todo o que acabamos de escoitar e vaya por diante e queremos deixalo claro que non foi ningunha ocurrencia, senón que efectivamente esta idea ben respaldada nun estudio previo en nunhas reunións pertinentes con quen correspondía para cerciorarnos se efectivamente podía ser unha necesidade a cubrir ou non, pero tendo en conta que nós temos claro cal é a nosa postura nesta corporación, que temos dous concelleiros e non temos máis para que isto poda prosperar, que efectivamente hai unhas emendas propostas por parte do PSOE, pero tamén entendemos que o que traslada o Grupo Popular pode ter sentido, e vaya por diante que nos queremos deixar constancia que dimos traslado de maneira, digamos, extraoficial a todos os grupos para ver se querían añadir ou comentar algo e non teríamos ningún inconveniente, non sería negocialo se fora necesario. Pero por que digo isto? Porque creo que o que ten máis sentido se cadra sexa deixar o asunto encima da mesa e efectivamente sentarnos a falar e que o gallá teñamos a capacidade, todos os que estamos aquí sentados, de sacar algo coherente, constructivo e grande para o que merece Culleredo. Pola miña parte non hai ningún problema, se podemos empezar mañán que non sea pasado, quero decir que canto antes mellor, porque o tempo corre e o tempo que nos queda é o que nos queda, e se nos parece ben, adiante, senón, evidentemente, volveremos a traer a moción porque queda encima da mesa, non a vamos a retirar, evidentemente. Pero sí que confío que se cadra nos próximos meses podamos ter esa vontade, manifestala por escrito e non que simplemente quede nunha argumentación ora aquí no pleno. Quero confiar en eso, quero confiar en que todos os que estamos aquí representados temos esa vontade, así que pola nosa parte non habería problema. Ben, queda retirada, entonces. Retirada non, queda sobre a mesa. Sobre a mesa. Perfecto. Resumo simplemente que o proxecto coherente xa o había. Perdón? Que o proxecto coherente xa o había. Vamos entón ao seguinte punto de orde do día, asuntos de urxencia. Hai unha moción de urxencia que presenta o BNG. Alcalde, falta unha moción. Moción de Alternativa dos Vecinos sobre a revalorización do patrimonio e mellora de servicios na parroquia de Sésamo. Adiante. Sí, gracias, alcalde. O Grupo Municipal de Alternativa aos Veciños presenta esta moción ao Pleno en atención ao notable estado de abandono e deterioro que afecta a diversas zonas da parroquia de Sésamo, tanto no que respecta ao seu patrimonio histórico-cultural como ás súas infraestructuras de uso veciñal e deportivo. Este abandono foi obxecto de peticións
de información previas por parte deste grupo, sen que ata data se articulasen solucións efectivas. A situación é evidente en puntos de gran importancia para a vida social da parroquia e o seu atractivo como área de esparxemento para o resto do municipio. Os principais focos de deterioro concéntranse na contorna da Capela de San Cosme, un elemento de valor patrimonial que non recibe o mantenimento axeitado, afectando a súa dignidade e capacidade de disfrute. As instalacións deportivas presentan unha grave falta de limpieza e deterioro con proliferación de maleza, o que dificulta ou impide o seu correcto uso por parte da veciñanza, vías de acceso e mobilidade, en particular a travesía das Naveiras e outros accesos á parroquia que evidencian un deterioro no seu firme e unha sinalización deficiente, comprometendo a seguridade viaria e a calidade da vida dos residentes. É imperativo que o Goberno local asuma a súa responsabilidade e actúe de maneira urxente para reverter esta situación, impulsando unha renovación integral que beneficie os residentes de Sésamo e promova a parroquia como un espazo de lecer de calidade para todo o municipio. Por todo exposto, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños somete a consideración do Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a levar a cabo de forma inmediata e prioritaria as actuacións necesarias para a consideración e dignificación da contorna da Capela de San Cosme, incluindo labores de limpeza, roza e mantemento paisaxístico. Segundo, proceder de maneira urxente á limpeza exhaustiva e roza da maleza das instalacións deportivas da parroquia de Sésamo e, así mesmo, realizar unha reparación integral de ditas instalacións garantindo o seu pleno e seguro uso por parte da veciñanza. Terceiro, executar un plan de mellora de mobilidade e accesos que inclúa a reparación e asfaltado urxente do firme da travesa de Naveiras, a mellora e adecuación da sinalización viaria de accesos principais á parroquia de Sésamo. Decir tamén que, efectivamente, gran parte, en concreto, o punto segundo desta petición, efectivamente, xa foi atendido coa proposta que se aprobou no primeiro punto do orden do día deste pleno. Entón, queremos recalcar neste caso os acordos que estean destinados á aprobación do primeiro punto e do terceiro. Nada máis, moitas grazas. Sí. Gracias, alcalde. Quero adiantar que o noso voto vai a ser a favor da moción, pero, quero informar de que os avisos de mantenimento de roza e limpeza xa están pasados ás empresas tanto de sardinería e desbroce como de limpeza viaria, para que o antes que podan pasar a mellorar toda esa contorna. Ademais, tamén solicitouse aos técnicos municipais unha supervisión da zona para evaluar as necesidades do entorno. Unha vez analizadas, levarase a cabo as actuacións necesarias. Con respecto ao terceiro punto, que é o respecto á mellora de vías de acceso e mobilidade, quero recordar que non fai moito terminou aí unha obra importante nunha das vías principales desa zona, como é Rúa Naveiras, na que se recolleu, houve un problema grande de recollidas de aguas que quedou resolto co seu asfaltado e humanización tamén que se fixo no entorno da iglesia. Tamén recordar que nesa parroquia hai unha obra proxectada, que é o arranxo da Rúa Campo da Fonte, un presuposto de 210.000 euros, na que sigue regenerando todo o entorno de Sésamo. E seguidamente tamén se quere dar continuidade a toda esa parroquia, incluindo a travesía de Naveiras. Así que repito que o noso voto vai ser favor. Disculpe que me saltei a orde de... Teñen que pedir. Señor Sociño, quería intervir ou... No. Me aceptas disculpas, non? Antes de nada, decirle por adelantado que vamos a apoyar esta moción. No podría ser de otra forma, ya que nuestro grupo municipal ya trajo aquí a pleno una moción en el año 2020 y posteriormente un ruego en junio de este año en este sentido. Aunque también decirle que nos deja un cierto sabor agridulce. Me explico. Esta moción nos parece muy escueta, muy tibia. De hecho, incluso casi podríamos cambiarle el encabezado aludiendo a cualquier otra población o parroquia y nos serviría para cualquier lugar de Culleredo. Respecto al entorno de la capilla de San Cosme, creemos que el problema va bastante más allá que una limpieza, un mantenimiento paisajístico y una roza. Como ya dije en mi ruego en junio, se hace necesario impedir el acceso a vehículos a la explanada, reponer los elementos destrozados, limpiar y revertir los actos vandálicos y poner en marcha una vigilancia efectiva para evitar que se vuelvan a producir. Además, llevar a cabo una labor de sensibilización, dar a conocer a Ermita de San Cosme como lo que es,
uno de los primeros asentamientos de población de nuestro municipio, por no decir el primero, en el que han aparecido restos arqueológicos prehistóricos de gran valor, además de la ermita del siglo XII. Respecto a las instalaciones deportivas, también nos parece que se esquiva el que es el gran problema de fondo, que es el hecho de que estas instalaciones estaban hace apenas unos años terminadas y listas para utilizar, habiendo costado 50.000 euros de todos los vecinos de Culleredo, y no llegaron tan siquiera a estrenarse. Es un mal endémico de nuestro municipio. Llega la financiación, se construye y se abandona. Vamos, lo que es tirar el dinero de toda la vida, porque nos sobra. En cuanto a la ejecución de mejoras en la movilidad y las vías de acceso, también lo pedimos en nuestro grupo, lamentando lo ya mencionado, que el texto de esta moción podríamos sustituir la palabra sésamo por cualquiera de los 74 núcleos poblacionales del concello. Pero, por supuesto, vamos a apoyarlo, porque nos parece justo. Muchas gracias. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Pasamos a asuntos de urxencia. Hai unha moción do BNG relativa á proposta do punto cuarto expediente de crédito extraordinario, inversións en instalacións deportivas. Nos justifica a urxencia, por favor? Sí, vamos a ver, non é, o sea, é aproveitando o punto número 4, pero xustificamos unha moción de urxencia porque nós queremos falar do nivel de desglose a nivel orzamentario. E xustificamos esta urxencia porque, bueno, acabamos de aprobar un modificativo de crédito e, bueno, pues, dado o debate que xa aquí tivemos no punto número 4 e no que se falou das partidas e demais, dende este grupo municipal, dende o Bloque Nacionalista Galego de Culleredo, queríamos blindar isto un pouco máis e por iso queremos xustificar a urxencia para ler esta moción. Ben, procedemos á votación da urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Adiante. Moitas grazas, señor alcalde. Esta é unha moción relativa, bueno, que falábamos co punto 4 e co tema do crédito extraordinario e a nosa exposición de motivos é a seguinte. A vista da proposta da modificación de crédito sometida a consideración ao pleno e xa aprobada, na cal as partidas se formulan xa co debido desglose a nivel de partida, considérase preciso garantir que o nivel de vinculación xurídica dos créditos blinde o destino concreto destas dotacións orzamentarias. Coa redacción actualmente vixente nas bases de execución que temos prorrogadas desde o orzamento que vimos falando do exercicio 2023 e non existindo previsión de aprobación dun novo orzamento para o ano 2026, non podemos asegurar, ou dende este grupo municipal pensamos que os créditos consignados non poidan ser aplicados a un destino distinto dentro do mesmo capítulo ao que establece un nivel de vinculación excesivamente amplo. A base de execución, número 2 do orzamento prorrogado, expediente, bueno, non vou a ler os expedientes, dispón a estrutura dos créditos por programas e clasificación económica, incluída a desagregación por partidas. Pola súa banda, a base número 3 fixa como nivel de vinculación xurídica a área de gasto na clasificación por programas e o capítulo na clasificación económica, o que permite movementos internos que poden desvirtuar o destino aprobado polo Pleno. Esta circunstancia xa foi obxecto de advertencia pola intervención municipal no seu informe de decembro do 2023, cando se intentou introducir unha modificación das bases dun orzamento prorrogado. Neste informe insistíase na necesidade de respectar a regra xeral de irretroactividade dos actos administrativos establecidos polo punto 9.3 da Constitución Española e polo artigo 39.1 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedemento administrativo común das administracións públicas, segundo o cal os actos administrativos producirán efectos dende a súa adopción, salvo disposición expresa en contrario, co obxecto de garantir que os créditos aprobados polo Pleno manteñan o destino específico previsto e tendo en conta as indicacións da intervención municipal, preséntase a seguinte moción de acordo plenario.
A proposta de acordo sería a seguinte: establecer como nivel de vinculación xurídica dos créditos o subprograma a nivel de clasificación por programas a partida e a nivel de clasificación económica. Establecer como data de entrada en vigor o 1 de xaneiro do 2026 de acordo coa regra xeral de irretroactividade dos actos administrativos e conforme ao criterio manifestado pola intervención municipal no informe de decembro de 2023. Moitas gracias, esperemos que voten o seu voto a favor. Antes de abrir unha quenda de intervencións, temos que decir que esta proposta urxente que faría, pois, lóxicamente está perfectamente expresado na moción anterior, que os vínculos que hai no que se trouxe ao pleno e aprobamos por unanimidade está blindado e garantizado, e así é como imos a facer, e como imos a ir dando conta a cada quen e a cada grupo do que se vaya avanzando no mesmo. Isto que provocaría, pois xa o falamos o ano anterior, unha parálise no que é o orzamento municipal, que prácticamente non poderíamos ni facer os investimentos que están sinalados, porque ralentizaría tanto o que é a xestión municipal que sería un grave problema. Iso dentro do que atinxe a miña modesta opinión, que non é unha opinión técnica, pero sí que polos coñecementos que poido ter nese sentido, non hai ningunha administración no redor que faga esta blindaxe ao orzamento. Se a súa desconfianza neste punto da orde do día é se nós imos ou non a traer un orzamento, eu lles garantizo que no mes de xaneiro vamos a traer un orzamento. Teñen vostedes a posibilidade de, no pleno do mes de xaneiro, o último día do pleno do mes de xaneiro, traer isto, tratar de blindar o que o presuposto con isto, que significaría non poder prácticamente mover nada sin organizar un pleno. Digo, vamos a deixar isto hasta xaneiro, se nós non traemos o orzamento, vostedes traigan isto e votenon libremente. Votenon libremente. Nos parece, de verdad, desde un punto de vista técnico, unha parálise e un bloqueo grande para o que son os propios técnicos municipais. O sea, isto que vostedes plantexan xa non é novo. Xa o contrastamos con diferentes administracións. O nivel de vinculación máis obxectivo que hai, se queren vostedes unha opinión particular, é o que nós neste momento temos, pero tamén o que pode ter a Diputación Provincial da Coruña. Que é un modelo que está consensuado por Alternativa dos Veciños, polo Partido Popular, polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego. Ese é o modelo que está marcado, ademais, por 5 interventores. 5 interventores, un tesoureiro e unha vicetesoureira que tamén teñen a súa opinión. Entón, eu creo que, se efectivamente a Diputación Provincial é un referente onde por unanimidade se aproban as cousas, será que as cousas se fan ben. Se ora o que queremos aquí é aprobar nun punto unha posibilidade de facer obras urxentes necesarias, independentemente das adendas que se fixeran, e o que traemos no seguinte punto é dicir, e agora todo o que hice antes, pois lo voy a blindar ou a bloquear, xa está blindado, xa hai o noso compromiso. Pero eu vou ir máis alá. Ainda que isto non o comparto por un criterio de coñecemento, Lo digo con todo o respeto e toda a humildade. Como saben vostedes, ostento na Diputación Provincial da Coruña a Facenda e Recursos Humanos, e neste sentido xa se plantexou esta posibilidade e é unha auténtica aberración para calquera administración. Entonces, se nós non traemos o orzamento no mes de xaneiro, vexo moi ben que vostedes queran traer isto e despois que voten vostedes libremente. Non vou dicir o que teñen que facer, o pode traer calquera. Pero vamos a facer esa tregua e non fagamos eso. E despois, se no nivel de vinculación que traigamos no novo orzamento, pois non hai a 2-3 ou a 3-3 ou a 1-1 ou a que sexa, marcamos a que tenga a Diputación Provincial. E a que nos vai a permitir tamén poder disfrutar deses fondos necesarios, porque temos en conta que nos acaban de otorgar 6,5 millóns de euros para un edil, e se facemos este sistema de bloqueo non vamos a poder facer ningún investimento. Entonces, claro, eu entendo esa ansia de tratar de intentar bloquear, pero hasta os extremos de sacrificar o que son os intereses dos veciños con esta vinculación 1-1 é o peor que lle pode pasar a unha administración. Incluso se está valorando nas facendas locais o eliminar este modo de vinculación dos orzamentos.
E tamén yo lo digo con propiedade porque eu son o membro da Comisión de Facenda da Federación Española de Municipios para toda Galicia. E deso se falou. Este modelo de vinculación bloquea. Eu digo con todo o meu respeto hacia as intencións que poida ter cada quen. Eu tampouco creo que sexan malas. Pero vamos a marcar unha tregua, vamos a facer o orzamento, vamos a expoñérselo. Con isto que acabamos de aprobar no punto número 3, estamos en disposición de poder ter un respiro dentro do que son os investimentos do Concello, porque sabemos que podemos meter dentro do orzamento outros que aportarán vostedes e que aportaremos nós e que negociaremos, e cheguemos a un acordo, aprobemos o orzamento, poñamos un nivel de vinculación, non este, por suposto. Eu suxeriría que este non. O que non quero para mí non o quero para vostedes. Eu indexamais, estando no lugar que vostedes están, lles proporía isto. Porque é o peor que lle pode pasar. E en calquera caso, insisto, eu lle propoño, ou ben, os demais grupos que se absteñan porque nos vamos a votar en contra, ou que o voten en contra, para non paralizar o Concello, ou que vostedes o poidan deixar sobre a mesa, atendendo a que no mes de xaneiro poidamos consensuar e traer un orzamento que poidamos aprobar, e no que podemos incluso negociar o nivel de vinculación que eu propoño, que se vostedes se poñen na tesitura de tamén nas bases de execución poñer o nivel de vinculación, pois poñan o que ten a Diputación Provincial da Coruña. Insisto unha vez máis, e aquí remato, está consensuado por a Alternativa dos Veciños, polo Bloque Nacionalista Galego, polo Partido Popular e polo Partido Socialista. Sempre houve ese nivel de vinculación. É o máis garantista. E é o que permite, sobre todo, cando veñen subvencións e investimentos, pois ao mellor que teñamos proxectado un investimento que non vamos a ser capaces de facer e poder o destinar a unha subvención que poida haber, porque hai que aportar un 20, un 30 ou un 40%. E iso é así. Non yo digo aquí o ánimo de convencer a ninguén, nin de facer un xogo aquí de cubitaxe aquí, moito menos, que é así. Entonces, temos dúas opcións. O que lles propoño é xa votalo en contra ou que o deixen vostedes sobre a mesa. Sí, grazas, señor alcalde. Gustaríanos escoitar ao resto de grupos políticos, se é posible, antes de tomar unha decisión. Moi ben, pois abrimos unha quenda de intervencións. De todas formas, no posicionamento final tamén pedirei a intervención do interventor, que se me permiten, que penso que se o que eu estou a decir pois non é o correcto, pois que se manifeste o interventor, co cal o autorizo para que tome a palabra. Desde el punto de vista legal, evidentemente no se aprecia incumplimiento de la normativa presupuestaria de aplicación, con lo cual el nivel de vinculación desde el punto de vista legal es posible. No obstante, de formular una advertencia respecto a las consecuencias de su aprobación sobre la gestión presupuestaria, agravando todavía más un nivel como el previsto en esta propuesta, agravando todavía más el incumplimiento del PMP y poniendo en peligro el pago de los salarios de los trabajadores en tiempo y forma. Pues, por ejemplo, el complemento IT, cuando los trabajadores están de baja, se imputa una aplicación presupuestaria incluida en la vinculación jurídica de los gastos de personal, pero sin dotación inicial, desconociéndose el importe concreto del gasto hasta el momento de confección de la nómina mensual. Un nivel de vinculación como el que se propone supondría que antes de aprobar la nómina habría que hacer las modificaciones presupuestarias oportunas para poder aprobarla, lo cual implicaría el retraso en su aprobación y pago, ¿no? Entonces, bueno, esto es lo que tengo que decir al respecto. Ben, abrimos unha quenda de intervencións. Quen ten alguna intervención? Tais? Sí, no simplemente decir que neste caso, bueno, respetando o criterio técnico, en este caso de interventor accidental, que quen pode discernir se efectivamente a aprobación sería beneficiosa ou non para o devenir da aplicación práctica de todos os pagos que se teñen que realizar no Concello, e tendo en conta que acaba de realizar, nos temos claro que neste caso tamén votaríamos en contra. Moitas grazas. Zaskun? Pues desde nuestro grupo, pensamos que esta moción que presenta el bloque de urgencia es por un tema para obligar al Gobierno a presentar unos presupuestos para el 2026 y no seguir con presupuestos prorrogados, pero creemos que es excesivo este nivel de vinculación y, atendiendo a lo que ha dicho el interventor ahora en el Pleno, creemos que un nivel de vinculación como el que tiene la Diputación
sería suficiente para intentar que ustedes mejoren su gestión, pero sin llegar a paralizar el concello, ni el pago a los proveedores, ni el pago de las nóminas, ni nada. Bea. Sí, moitas grazas, señor alcalde. É difícil adquirir compromisos cando todos os días, ou a maior parte, os compromisos esfúmanse. Non, espere, estou no uso da palabra pechando a moción. Grazas. Este nivel de vinculación é para orzamento e, evidentemente, é para forzar que se faga un orzamento. Imos deixala en riba da mesa e vamos ver que non se esfume nada e que haxa un borrador de orzamentos antes do 26 e un nivel de vinculación acordado dun xeito técnico e que sexa para blindar as partidas e que non aparezcan orquestas onde había que ter saneamento, por exemplo, e que non aparezcan carreiras de sacos, poñer un exemplo por non concretar máis, onde tiña que haber beirarrúas. Entón, deixámoslo así. Grazas. Pasamos ao seguinte punto. Rogos e preguntas. Vamos a facer unha cuestión. Este grupo de goberno acordou que todas as preguntas que veñan por escrito serán contestadas no pleno. Todas aquelas preguntas que se formulen no propio pleno serán contestadas no plazo de 72 horas ou no seguinte pleno. O cal, vamos a empezar polas que se presentan por escrito. Vamos a empezar polas que se presentan por escrito e despois seguimos polas que queiran facer vostedes. Sí. Pero isto é desde este pleno? No. Nos vamos a responder a todas as preguntas e rogos que se nos presenten por escrito. Nos comprometemos a contestalos no pleno, no tempo e forma que se nos presente. E as preguntas que se fagan no pleno as responderemos no plazo de 72 horas ou no seguinte pleno, que é o que marca a norma. Es una pena que esto no nos lo hayan dicho en Junta de Portavoces y hubiésemos presentado por escrito todo para que se conteste en pleno. Xa dixemos bastantes veces. Hai un punto na orde do día da Xunta de Voceiros en moitas ocasións que xa pon debate das mocións, dos rogos e preguntas que se presenten por escrito. Pero isto non vulnera o dereito de que vostedes fagan as preguntas, pero nós a veces non podemos concretar respostas con a exactitude que a veces se nos exixe e queremos ser máis exhaustivos na nosa resposta para evitar despois que se utilicen as respostas como arma arroxadiza contra este goberno, que non nos parece ético, porque debemos de tener o tempo necesario para poder respostar con criterio. Principiamos polo rogo plantexado por escrito, que creo que era do BNG. Sí, podemos lelo. Grazas. Claro. Sí, bueno. Empezábamos o rogo falando un pouco de que estamos a unha semana do pleno e nos pedimos información e, bueno, lamentablemente non podemos aceptar que non se nos proporciona a información porque non a temos, non? Sobre a execución das obras municipais, a falta de transparencia non só leva a desconfianza, senón que tamén impide un debate aberto e informado. E por iso que solicitamos que se inclúa este rogo na orde do día do pleno. Xa non é só o BNG quen levanta suspicacias sobre a correcta execución das obras municipais, senón que dende a veciñanza do Monte Alfeirán advirten que non se está fresando a cantidade de material necesaria conforme as especificacións do proxecto. Se no proxecto existía unha metodoloxía clara para a realización das obras e así foi licitado e valorado polas empresas participantes, é imperativo que se execute conforme a estas condicións. Non facelo constitúe un fraude e a concorrencia empresarial e os principios das licitacións, tal e como indicou o Consello de Contas. Ademais, a veciñanza que paga os seus impostos ten todo o dereito a que os seus recursos se utilicen sen dúbidas con total transparencia, especialmente nun contexto no que a sensibilidade sobre a corrupción na xestión de fondos públicos é crucial. Por iso, rogamos que nos contestes que se determinen as responsabilidades pertinentes respecto a esta situación e se garanta que as obras se executen conforme o proxecto aprobado.
Esperemos que este rogo sexa discutido e que se chegue a información que falta sobre a xestión actual. Grazas. Concelleiro. Gracias. Bueno, quero decir que as obras están executándose todavía. Pero, bueno, de todas maneiras, pediuse un informe técnico, un informe á dirección de obra sobre as actuacións da mesma, xa que esta dirección é a que está no día a día na obra e a que, en función das necesidades, decide, sempre dentro das súas competencias e respetando a lei de contratos de sector público, tamén informando aos técnicos municipales, as unidades que se ejecutan na mesma obra. Bueno, vais a controlar as unidades de actuación para que sexan as mesmas que finalmente se certifiquen. Insisto, a obra está proxectándose todavía e se vai a controlar. Sí, vamos a ver, don Carlos Liñares. Hai un fresado que no proxecto ten tantos miles de metros. E vostede foi a ver a obra? Sí, pero xa están asfaltando. E viu o fresado? E era 2 metros que poñían no proxecto? Ora, contésteme, no. No, non son os mesmos, porque depende, os técnicos cando están fresando, según vexan a capa, hai veces que necesitan ese fresado e outras veces non. Hai veces que nun sitio que marca o proxecto o fresado, resulta que non fai falta facelo como está proxecto no proxecto. E noutros sitios onde non está proxectado, fan o fresado. Eso deciden os técnicos e a dirección de obra. Se me permite solo unha... Pero un matiz que creo que é o máis concreto. En todos os proxectos técnicos, se non se fan as calicatas que hai que facer, se poñen un precio por unidade de metro cuadrado ou metro cúbico, depende do que sexa, de fresado. Para iso hai directores de obra. A veces se fresan os 400.000 metros cuadrados que di o proxecto, que é unha barbaridade, é o que estou dicindo. E a veces se fan a mitade. O que temos que comprobar é que a certificación do director de obra se corresponda, porque en ocasións o que sucede é que é menos conveniente fresar que fresar, porque o que facemos é ablandar o terreo, nada máis. É un criterio eminentemente técnico. O que sería preocupante é que non fresando, nos cobrarán o fresado, porque entón sí que o mellor é o que pensan os veciños. Ahora, se o técnico di, aí é mellor non fresar, porque está perfectamente compactado o aglomerado anterior que había, porque hai algunhas zonas que se asfaltaron hai 6 ou 7 anos, está perfectamente compactado. Todos os técnicos, os enxeñeiros de camiños, e isto o pode contrastar vostede, sempre prefieren asfaltar encima do asfalto porque iso fai capas máis duras. Ahora, hai zonas que hai que fresar, sobre todo hai que fresar nas entradas ás fincas, porque senón quedaría unha altura que sería inaccesible, habería problemas de mobilidade. A mí o que me preocuparía é que non fresando pasaran a factura de fresar, pero para iso hai unha dirección técnica e un control técnico do Concello de Culleredo. Hai os metros que estén, se non se fixo o traballo, pois non se pode facturar. Pero os técnicos a veces para cubrirse as espaldas o que fan é poñer un precio por unidade de fresado, ali calcularían os metros cúbicos que hai o que se necesitan nesa zona e calcularían, tantos kilómetros por tanto ancho, tantos metros cúbicos de fresado. A unidade, non sei, é hipotético, 10 euros, 5 euros ou o que sexa, que eu descoñezo que a deu importe. E terán que ser os directores de obra que para iso cobran os que digan aquí se fresou, aquí non se fresou, e isos son os números que temos que contrastar. E o que lle pedimos, e sobre todo en aras tamén desos escritos que nos presentan os propios veciños, que nos presenta o Partido Popular, que nos presentan vostedes, que eu mismo preguntei. O sea, pero que pasa? Que estáis fresando, non estáis fresando? Non, eso o decide a dirección técnica da obra. E a veces tamén os propios, esta empresa que ten esa adxudicación, non é ninguna empresa que acabe de empezar e sabe perfectamente o que ten que facer e tamén fai as súas recomendacións. Por eles fresarían todo, seguramente. Igual sacaban máis rentabilidade económica, pero bueno, non se trata tampouco deso. O sea, ese é o tema. O que temos que dilucidar despois é que os informes se correspondan coa realidade. Nada máis. Só quería puntualizar eso sin ánimo de interrumpila a vostede.
Gracias, Bea. Nosotros hace 8 o 9 días metimos por registro unas preguntas relacionadas con este tema, saber qué estaba pasando, si se estaba fresando, estábamos teniendo quejas de los vecinos y pedíamos también que fuese alguien a revisar esa obra y ahora sabiendo que hay un informe no se nos contestó a ninguna de las preguntas, entonces le pediría que por favor nos lo adjuntase el informe de revisión de la ejecución de la obra de Montalfeirán. Así lo haremos. Vea. Sí, simplemente engadir que claro, a ver, é que co que estaba dicindo o concelleiro de obras saltaba a suspicacia que vostede despois aclarou, claro, a ver, miles de fresados, miles de metros de fresado, logo despois non se fai, asfáltase por enriba, con unha empresa que moitas veces se adxudica obras no Concello de Culleredo e que está nomeada polo Consello de Contas, xudguen vostedes, blanco en botella, o sea, sí. Entón, hai un informe técnico que vai avaliar que ese fresado está ben feito e que dentro dun mes non vai a romper o asfaltado. Porque, claro, tamén se pode dar a casuística de que o asfaltado se rompa para despois a empresa que volva a asfaltar e volva a cobrar. Porque estas cousas van pasando, non? E logo despois, pois, cae a cuberta do Parque das Brañas, temos que estar arreglando fochancos todos os días, entón, pregámoslles tamén que nós, como solicitamos, que nos manden, por favor, esos informes técnicos da dirección de obra na que conta pois, as maravillas dese fresado e dese asfaltado. Moitas grazas. Vale. A non ser de que sexa por un terremoto... Non o diga moi alto, que o mellor de torres máis altas caeron. Ojalá que non. Ben, algunha pregunta, algunha cuestión máis? Vamos tomar nota das mesmas. Sí. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Neste caso serían dúas preguntas. A primeira é coñecer cal é o estado ou a situación con respecto a cafetería, quiosco que está ubicada na plaza que está colindante, onde hai un parque infantil, a igrexa de Vilaboa. O último que nos consta, unha pregunta realizada polo concelleiro do Partido Popular, José Antonio Faraldo, é que efectivamente parece que tiñan previsto facer un parking na zona e en base a eso que non había ninguna actuación prevista. Salvo información en contra, non temos máis constancia de isto. E sí que recentemente, precisamente, estuve eu nese parque e parece que é unha pena que non se pode aproveitar ese inmoble para facer algo relativo en torno ao ocio e que poida estar a disposición dos veciños. Entón, estábamos pensando en plantexar algo, ou se cadra tamén consensualo co Partido Popular, xa que efectivamente se preocuparon por esa mesma ubicación, pero antes de nada queríamos saber cal é a situación, se hai algún expediente aberto, se non, e en base a eso despois poder estudialo. Eso por un lado. E por outro lado, con respecto á Villa Celina, fai un mes, se non me falla a memoria, un poquinho máis quizás, saliu na prensa un anuncio conforme a inmobiliaria que actualmente é propietaria do inmoble e do seu correspondente terreo, pois anunciaba a súa posta en venda. Para nós, e creo que gran parte dos que estamos aquí coincidimos en que efectivamente é unha pena que todo ese espacio non poida efectivamente ser utilizado por parte do Concello, tal e como parece que tamén estaba plantexado no Peixón, que se todo vai ben e nos seguimos confiando en que sí, podamos aprobar neste mandato. Por tanto, nos gustaría saber se hai algún tipo de negociación aberta por parte do Concello, se hai, como está o estadio dese expediente e tamén saber se efectivamente a colación de isto o anuncio que hubo con respecto ao reforzamento do Departamento de Urbanismo con 2 persoas, creo recordar, que iban a permitir que o Peixón pudera avanzar, isto casi unha pregunta colateral, pois hai algún avance nese aspecto e esas plazas xa están cubertas de cara a poder avanzar na negociación do Peixón. Finalmente son 3 preguntas, non 2. Moitas grazas. Gracias. Contestaremos por escrito. Como a todos. La respuesta a las preguntas que ha hecho Thais de Alternativa a dos Vecinos, ¿se las dan solo a Thais o nos las van a dar
a todos los grupos. Sí, nosotros le contestaremos a todos los grupos, no hay ningún problema. Pero también lo que preguntan el resto. Claro. Venega. Grazas, señor alcalde. Bueno, é un rogo para doña Cristina. Non é que me extrañe, de feito, pareceme completamente normal, incluso de agradecer que apoia as diferentes familias nas diferentes manifestacións, reclamando profesorado, ratios e unha mellor disposición do contexto educativo para os nosos fillos. Non ven un rogo pola súa acción social, que considero interesante, si pola ausencia de acción política. É dicir, rogarelle que convoque o CEM. É unha ferramenta política que temos dentro do Concello de Culleredo onde podemos elevar, a través da que podemos elevar a instancias de organización na Xunta, perdonen que me trabei, pois as nosas protestas non só participando en diversas manifestacións. Si é certo que me pode extrañar, por exemplo, ver un concelleiro do partido político que xera esta situación manifestarse contra a situación xerada pola lei que aprobou o seu partido político. Eu, cando vin eso, mirei de algún fallo en Matrix. Pero entendo que vostede, Penélope ou calquera do grupo de goberno, incluso dos concelleiros da oposición non responsables da situación de educación na Galiza, deben de estar aí apoiando as familias, pero están deixando de lado unha ferramenta tremenda que é o CEM. Vale? E remitíndonos ao artigo 2, que son as funcións do CEM, no seu punto D di que encárgase da situación dos centros docentes dentro da demarcación municipal. Eso pode ser situación física, por suposto, pero non indica que non sexa tamén a situación en cuanto a dotación de profesorado, ratios e situación de alumnado. Do mesmo xeito tamén fala no seu apartado H de calquera outra cousa que sexa de importancia para a vida escolar de Culleredo e que lle sexa consultado. Está non só todo Culleredo, senón toda a comarca con manifestacións por parte das AMPAs por culpa da desfeita que está facendo o Partido Popular na educación de Galiza. Non cree que é interesante tirar desa ferramenta que temos para axudar na medida que poidamos a todas as familias que o están dando todo por defender unha educación de calidade para os seus fillos? Rógolle, por favor, que convoque canto máis pronto posible mellor o CEM para elevar as protestas pertinentes á Consellería de Educación da Xunta de Galiza. Moitas grazas. Perfecto, atendemos o seu rogo. Seguinte. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Mire, queremos con este rogo solicitarlle que abra un expediente informativo, explícolle agora sobre que. Está en tramitación a cobertura de unha plaza de enxeñeiro industrial. Saíron as notas dos exercicios e a persoa que máis alta calificación ten é IRR, que é a persoa que a pouco que se busque nas webs que informan sobre o mercantil, sobre o registro mercantil, pois é unha persoa que forma parte dos cargos directivos da empresa Ian Rumbo. Empresa que contrata con Culleredo tanto en contratos perfectamente formalizados e licitados como en contratos que son esas fontes de reparos, contratos menores, eses que nos din habitualmente os interventores, que se abusa de contratos menores, de que non se está garantizando tal. Pero, ademais de todo eso, aparece citada esa empresa nos dous informes do Consello de Contas que fixo sobre o Concello de Culleredo. En particular, por citar así un párrafo moi significativo do segundo dos informes, este que saliu hai poucos meses e do que, por certo, a señora Marta Iglesias sigue sin ter constancia, pois di que a respecto de, por exemplo, dá aquí un cuadriño, non é verdad? Comparación, di, porque as dúas empresas que, perdóneme a licencia, se reparten o pastel, son principalmente Canarga e Ian Rumbo, non? E di que
A empresa Ian Rumbo, en procesos abertos e simplificados, levou no exercicio auditado 1.737.000 euros, Canarga leva 1.866.000 euros, unha diferencia casi ínfima, dunha porcentaxe moi pequena. Sigue dicindo o informe do Consello de Contas que a comparación de contratos menores do Concello de Culleredo no ano 2022 foron 1.173.000 euros para Canarga, 1.134.000 euros para Ian Rumbo. No ano 2023, 693.000 euros para Canarga e 643.000 euros para Ian Rumbo. É di, sen prexuicio das anualidades ás que se estende a presente fiscalización, semellan importes que poderían levar a un aparente ou posible reparto de mercado en prestacións análogas das dúas empresas dentro do ámbito de competencia de dito Concello, Culleredo. Porén, esta posibilidade exixiría analizar as licitacións nas que teñen coincidido, extremo que se realizou só para as licitacións que se incluíron no presente informe. E cita unhas cuantas. Algúnas nas que pasa a decir que as dúas empresas para, por exemplo, a urbanización de Visitación de la Encina presentaron a mellor e peor oferta económica das 6 empresas que concorrían, no que, no suposto de ocorrer noutras licitacións, podería resultar un indicio adicional de un posible acordo de reparto. Ou, cando di que, respecto á urbanización de Vilaboa, as empresas presentaron as mellores ofertas económicas, pero Canarga non entregou a documentación para justificar a súa baixa e resultou excluída, o que no suposto de ocurrir noutras licitacións podría resultar un indicio adicional do posible acordo de reparto. Bueno, o informe do Consello das Contas esténdese moito máis, non é necesario, se tomamos unha mostra, e por eso, polo que vemos que unha persona que forma parte do Consello directivo, dos cargos directivos desta empresa que se cita nestes informes de unha forma tan contundente, pudera dar lugar a unha incompatibilidade, a problemas dos que están citados aí a respecto da transparencia na xestión. Supónse que unha persona con un cargo de enseño industrial dependería xusto da área de obras e servizos, que xusto é aquela que propón os proxectos para licitar, etc. Por tanto, rogámoslle, señor alcalde, que para evitar toda dúda, para que haxa transparencia, abra vostede un expediente informativo e que os servicios jurídicos se pronuncien sobre as cuestións que lle acabamos de poñer. Se hai algunha posibilidade de estar incurrindo en un problema con esta designación, que se supón que será en breve, porque é o único trámite que falta se non nos equivocamos. E aí lle queda o noso rogo feito. Moitas grazas. Moitas gracias. Faremos ese informe para ver as posibles incompatibilidades. Alguna cuestión máis? Sí, gracias. Fai unha semana se presentou en rexistro un escrito acompañado de varios centos de firmas de veciños e veciñas do entorno do Paseo Marítimo da Cros, en concreto, Paseo Marítimo, en concreto da zona da Cros, solicitando a intervención do Concello ante evidente deterioro da masa arbórea da zona. Moitas das árbores están mortas ou en mal estado e outras, especialmente os álamos, producen na floración unha gran cantidad de pelusa que afecta a veciñanza, impide abrir as ventás, provoca atascos en sumidoiros e baixantes e incrementa problemas de alerxias. Compre lembrar que a renovación ou substitución das especies require planificación e debe executarse de forma gradual, sempre no momento máis axeitado segundo os criterios técnicos e atendendo ao estado vegetativo das árbores. Por todo isto, rogas ao Goberno municipal que se planifiquen e executen as actuacións necesarias sobre o arbolado do Paseo Marítimo do Burgo, sexan traballos de tratamento, renovación ou substitución, seguindo os criterios técnicos oportunos e nos prazos que garantan unha intervención eficaz e respetuosa coa demanda veciñal. Moitas gracias. Moitas gracias polo seu rogo. Alguna cuestión máis? Gracias, alcalde. En mayo de 2024 trasladamos al Pleno, junto con más de 400 firmas, las numerosas quejas de vecinos y comercios por el abandono de las calles Ersa y Sanjurjo de Carricarte. Un año después, la situación sigue igual. Persiste la suciedad, malos olores, deterioro del mobiliario urbano, la presencia de excrementos de palomas y, especialmente,
la falta de iluminación, que está perjudicando la visita a la zona y las ventas del comercio local. Por todo ello, rogamos la limpieza urgente e integral de ambas calles, con retirada de los excrementos de aves, la reparación y reposición de mobiliario y pavimento, y sobre todo el refuerzo del alumbrado y un plan de mantenimiento periódico de limpieza y conservación, porque una actuación puntual no soluciona el problema. Esperamos que esta vez sí el ruego no sea ignorado y se actúe con la diligencia que vecinos y comerciantes de la zona merecen. Muchas gracias. Gracias a usted. ¿Alguna cuestión más? Hace un año y medio trajo un ruego al Pleno, concretamente al Pleno de mayo del 2024, para denunciar la sustracción de una pieza patrimonial, una piedra de gran tamaño encontrada en Vilaboa procedente de un molino. En ese ruego le pedíamos que se diera traslado de este suceso a la Dirección General de Patrimonio y se intentase recuperar esta pieza. Ya que en el atestado policial figuraba identificada esta persona que se estaba haciendo cargo de dicha piedra, dirección y número de teléfono. Desde el Concello se aseguró que se tomarían las medidas pertinentes. Acabamos de ver, como nos narran, que los técnicos municipales están analizando ahora mismo la capilla de San Cosme, 5 años después de la moción que les obligaba a hacer esto. Entonces entiendo que un año y medio es poco tiempo. La pregunta sería la siguiente. ¿Se ha hecho algo al respecto? ¿Se ha tomado algún tipo de medidas? ¿O podemos decir ya que ustedes regalan el patrimonio de Culleredo? Gracias. Continúo. Sería un ruego. Quería formular un par de ruegos en torno a Fonte do Neno. A Fonte do Neno se encuentra en el antiguo y abandonado trazado de la Nacional 550 en Vilaboa. Este tramo da servicio a una vivienda al mismo tiempo que el acceso a la citada fuente y es muy frecuentada y es muy frecuentemente utilizada por conductores, taxistas que hacen el tiempo esperando algún servicio al aeropuerto. Además, son muchos los vecinos que suben habitualmente a servirse de su preciada agua. Una construcción sencilla con muros laterales de mampostería de piedra pequeña y una parte central de grandes sillares con una piedra semiesférica y un caño de piedra. Desconocemos la antigüedad de esta fuente, pero aparece ya inventariada en el primer catastro, el que realizó el marqués de la Ensenada, durante el reinado de Fernando VI, concretamente en 1752. A Fonte do Neno sobrepasa los 300 años. A finales del siglo XVIII se empieza a utilizar también como parada y apeadero del transporte que unía a Coruña con Santiago, conocida como la Ferrocarrilana. Un carromato de gran tamaño tirado por caballos que cubría esta ruta en 7 horas. La Fuente de Canoval, o Fuente do Neno, era la primera parada para dar descanso y abrevar los caballos. Permanecería con este uso hasta bien iniciado el siglo XX y a la llegada de los vehículos a motor. En cualquier municipio, un elemento patrimonial como este recibiría atención y cuidado, pero claro, estamos en Culleredo y aquí hace bastante tiempo que el patrimonio no se cuida lo más mínimo. Otra cosa que llama poderosamente la atención es que la fuente no está catalogada patrimonialmente. Mi primer ruego sería ese. Es necesario iniciar los trámites para que entre a formar parte del catálogo de patrimonio protegido. Un segundo ruego sería cuidar y mantener un poco el entorno. En el que se encuentra no hay papeleras y el único contenedor está a más de 200 metros. No hay ningún elemento que identifique esa zona como un área de descanso. Es habitual que se encuentre abundante basura en la zona y escaso mantenimiento. Gracias. Y continuaría con un ruego acerca de del pavimento en la Plaza Sagrada Familia, que está completamente lleno de baches y sería necesario, pues, ya que anunciamos campañas importantes de rebacheo, pues que cubriéramos. Tenemos allí un bache que están a punto de llamarnos del Google para que le pongamos un nombre, como accidente geológico. Muchas gracias. Gracias. Sí. Gracias. Sí, yo tengo unas preguntas referentes a Celas, una parroquia que ustedes han convertido en un ejemplo perfecto de lo que no debe ser la gestión municipal. Obras terminadas que no se abren, licitaciones que se anuncian pero nunca se adjudican y vecinos que llevan años escuchando promesas que jamás se cumplen. Empecemos por el centro de mayores. La obra está terminada desde hace meses. Un equipamiento pensado para nuestros mayores, para dar actividad, compañía y vida a la parroquia. Y que tenemos un edificio cerrado, vacío y sin uso, después de que en mayo el propio alcalde anunciara en prensa que abriría tras el verano,
con un proyecto piloto de talleres, actividad física y servicios de transporte. La pregunta es sencilla. ¿Qué ha pasado con todo aquello que se anunció? ¿Qué problema hay para que un centro ya acabado siga con las puertas cerradas? ¿Y quién asume la responsabilidad de este parón? Porque ya no vale con el estamos en ello. Queremos fechas, queremos decisiones y queremos gestión. Y lo mismo ocurre con Ermida de Ternante. El asfaltado del vial salió a licitación hace casi un año y lleva 11 meses bloqueado en fase de evaluación, sin avances y sin una explicación clara a los vecinos. ¿Saben lo que supone un año esperando por una simple mejora del acceso para quienes transitan por ese camino a diario? Para una familia, para un mayor, para cualquier vecino. Es un problema real, no un tecnicismo administrativo. Por eso las preguntas son directas. ¿Dónde está la adjudicación? ¿Qué expediente está ahora paralizado? ¿Y qué plazos reales, no aproximados, manejan para adjudicar, iniciar, tramitar y una vez esta obra tan necesaria? Gracias, señor alcalde. Primero comentarle al concejal Xavier que el PP defenderá los intereses de los vecinos por encima de cualquier sigla política. Y ojalá otros grupos hiciesen lo mismo por el bien de Culleredo. Perdón, es que no le entendí el principio. Que nosotros, era contestarle un momento a Xavier, porque me vio hoy en la manifestación. Al Xavier. Sí, el consellero. El consellero, perdón. Xavier, nada, sin problema. Que nosotros, nuestro partido, va a defender a los vecinos de Culleredo. Si tenemos que reclamar a la Xunta, vamos a reclamar a la Xunta. Y es nuestro deber, por encima de cualquier sigla, no como otros concelleiros. Otra cosa, porque también estamos viendo, sí, no se rían, porque parece ser que hoy me estuvieron comentando en la manifestación que los baños de ese colegio están bastante deteriorados. Hay muchos baños cerrados. Los baños del exterior, los niños no pueden ir porque está todo insalubre. Entonces, bueno, rogaría también que pasasen por allí a revisar todos los baños y ponerlos en perfecto orden. Otra pregunta sería en la calle Antonio Machado. En junio del 25 ya le traje aquí la pregunta de que seguían echando aguas fecales hacia la acera. Usted dijo que eso ya lo iban a hacer cuando acabase la obra del Eroski y de la rotonda. Estamos a final de año, esa obra ya se ha acabado y los vecinos me siguen diciendo que sigue echando aguas fecales hacia la acera. ¿Cuándo tienen previsto decir la verdad? ¿Cuándo van a reparar esa obra? Después me preguntan también del conservatorio, de cómo están las obras tan prometidas en el verano, de esa cubierta que siguen filtrando agua hacia las aulas. Nos traerían también de cuándo van a salir las subvenciones para el conservatorio y que le recordase a la señora Marta Figueroa, que las listas de contratación caducan el 31 del 12. Si tiene usted ya previsto si van a salir o no de personal. Gracias. ¿Alguna cuestión más? Las preguntas no hay. En 2010... Si fue un robo, sí, claro. Sé que foi un robo. Nada, solo por unha cuestión de forma entendo que as contestacións ao meu robo deberían de ir no meu robo, non pasar un cuarto de hora pensando que se pode contestar para salir deste brete de ter protestado contra o meu propio partido. Evidentemente, cando se manifeste porque os baños están mal, alo estaremos, por suposto, porque non é a nosa responsabilidade máis que defender a xente. Pero aquí o que se trataba era de defender aos nosos nenos dunha política que fai a Xunta que os priva de profesores de apoio, de profesores de audición e linguaxe, que contempla profesores aqueles que por contrato non o son, como os do proxecto PROA, que incumple ratios. No, pero por favor non interrumpa. No interrumpan, por favor. Vamos a ver. Los ruegos... Porque o rogo é aberto. Se poden debatir. Son debate. Claro. Yo creo que... Do mesmo xeito que contestou agora o señor Marco Antonio. Hai que ler o RO. Ou a lei do embudo funciona aínda. Venga, vamos, pero vamos a ser... Vale, pois disculpe, veña. Creo que queda plenamente contestado, non? Ala, ata logo.
Mira, en 2019 este pleno aprobó por unanimidad una popular para implantar becas comedor en Culleredo. A pesar de ese mandato claro, el Gobierno no hizo absolutamente nada hasta 2023, en el que las becas se convocaron solo por primera vez y solo ese año. Y Culleredo es el único concello en su entorno que sigue sin becas de comedor, a pesar de contar con familias que las necesitan y nos trasladan su preocupación cada curso escolar. ¿Puede, por favor, explicar el Gobierno municipal cuál es exactamente el problema para que, después de todos estos años, con acuerdos plenarios aprobados, sigan sin poner en marcha un sistema estable de becas comedor? ¿Qué motivo impide que las familias de Culleredo tengan acceso a esta ayuda que sí existe en el resto de municipios de nuestro alrededor? Sí. Vamos a hablar sobre el portazgo. Traigo al Pleno una realidad que ustedes conocen perfectamente, pero que prefieren ignorar, el abandono absoluto del portazgo. Y voy a ser muy clara, porque los vecinos ya no soportan más rodeos. Lo que están viviendo no es un problema puntual ni una casualidad, ni una mala racha, es el resultado directo de su dejadez. Aceras hundidas que provocan filtraciones en garajes, baches enormes que cruzan la calzada, bancos literalmente tragados por la maleza, escaleras deterioradas, grietas por todas partes y suciedad acumulada en cada rincón. Los vecinos están cansados y se sienten ignorados. Y también toda la gente que va al centro de salud, incluso allí se encuentran con un paso de peatones inseguro, sin iluminación, apenas sin pintar, y uno más de esos puntos que llevan años pidiendo que se arreglen. Y lo mismo con el problema de aparcamiento que existe en la zona. Y mientras tanto, el concello mira para otro lado. Señor alcalde, le pido respuestas concretas y no discursos vacíos. ¿Cuándo van a arreglar las aceras en esa zona y los accesos? ¿Cuándo van a limpiar y desbrozar como merece el barrio? ¿Qué van a hacer para garantizar la seguridad en el entorno del centro de salud? ¿Y qué pasa con el aparcamiento público, que tendría que estar ya con todas las plazas que anunció usted hace 2 años? Todavía seguimos sin ninguna ejecutada. Los vecinos ya no quieren escuchar, estamos en ello, quieren fechas, compromisos y decisiones. Entonces, si por favor nos pueden contestar claramente a cada una de estas preguntas. Y después, por último, hemos visto que ha habido una aprobación inicial de la ordenanza fiscal número 7 en el Ayuntamiento de Coruña, que regula la tasa por la prestación del servicio de la red de sumidoiros. Y esa tasa que han aprobado en el Ayuntamiento de Coruña va a afectar al Ayuntamiento de Culleredo. Vamos a tener que pagar esa tasa, el Ayuntamiento de Culleredo, a los vecinos de Coruña, al Ayuntamiento de Coruña, por usar la red de abastecimiento. No de saneamiento, perdón. Entonces, quería saber qué postura ha tomado el concello para defender los intereses de los vecinos de Culleredo, si se han presentado alegaciones y cuánto le va a suponer en el recibo a los vecinos de Culleredo esta nueva tasa que implementan desde el Concello de Coruña. Pediremos los informes para responderle. ¿Alguna cuestión más? Bien, se levanta la sesión. Muchas gracias.